As Conversas da Lobeira. Moi boas, benvidas, benvidos e benvides a este novo directo, esta nova conversa da Lobeira, hoxe co grandísimo actor, guionista e produtor Miguel Domingo García Martínez, máis coñecido en Lira como Miguel de Clarisa e fora, no resto do mundo, como Adiel, como Miguel de Lira. Benvido, Miguel, benvido a Lobeira Today. Ben achádego. Que tal por aí? Pois, que tal ben, por Madrid? Moi ben, vai frío. En Madrid vai frío, estáme levando a vida tirarme de cabeza nesa lareira que tes aí detrás. Viste, sabe? Preparei unha iluminación que mete medo. Sí, chula. No, lástima, lástima non chexo calor. Eu estou aquí en Lira, que me cadrou meu xe estar aquí en Lira, e tamén fai fresquiña, así que pide prender a lareira, sí. Pide prender un pouquiño. Mira unha cousa, adoito sempre facer as mesmas tres preguntas moi banais, pero moi chulas, porque así vai entrando a xente, vai vindo a xente, e cando encontra alguén falando de aldeas, de praias, montañas ou de chícharos, di, vale, aínda non me perdín nada. Entón, saben xos chícharos? Saben, moito. Sí? Saben moito. Eres, eres desa élite, desa xente selecta do mundo, non pertenzo a esa élite, que lle saben cruz tamén. Non son crudista, non. Non chexo tanto. Son crudista cos berberechos. Son crudista cas ostras, cos berberechos. Con algúns... Bueno, a ver, é que cociñar as ostras casi dá pena, ou? Claro, as ostras non se cociñan. Claro, claro. Os bons berberechos tampouco se cociñan. Os bons ourizos tampouco se cociñan. E cómense na propia poza onde se collen. Lávanse xa na pociña e xa se collen as gónadas e cómense. Hai cousas que son manjares crus. Pero os chícharos non chexo a tanto. Non chexo tanto os chícharos. Probarei. Bueno, vou ir saludando por aquí. Perdona, eu teño unha hortiña aquí ao lado, aquí pejada a casa en Lira, e planto todos os anos, bueno, cousas e tal, pero chícharos non se me dan fácil aquí. Porque despisto, hai que plantar... Os chícharos hai que plantarlos máis de cedo, eu sempre estou despistado con cousas. Hai que plantarlo xa en diciembre ou xaneiro, non? Hai que plantarlo rápido. Eu sempre planto a horta como en marzo, algo así. Planto unhas favas que aquí, bueno, aquí chamase tambores ou tamén denominados ollos de perdiz, que son uns garbanciños pequenos que realmente casi parecen chícharos un pouco máis aplanados, que é unha especie moi desta zona, un tipo de garbanzo moi rico. É o meu chícharo particular, va. Bueno, pois mira, bueno. Aí está iso. Outra das preguntas que adoito facer, e nesta o mellor non é tanto dilema, praia ou montaña, Miguel? Que che tira máis? Eu aquí teño a praia enfrente, a praia aquí abaixo, a cinco metros da casa, e o Monte Pindo enfrente. Cuidado, esa combinación non está nada mal. Moi pretiño da praia estás no monte, sin perderla, claro, de vista. Claro, é que o monte tamén é moi potente. Hai pouca xente que poida ter ese privilexio. E agora unha... Sí, bueno, ainda vai habendo, en Galicia ainda vai habendo, pero digo, fora do que é o norte da península, hai pouca xente que dentro un monte poida ver a praia, eh? Bueno, un monte como Pindo que conflúa desa maneira na playa de Carnota, nesta ensenada lo de Corcubión hasta Fisterra, que é o que teño aquí detrás, é un capricho xeográfico que non se dá igual, claro, en moitos sitios, efectivamente. É unha sorte ter nacido aquí neste entorno, claro. E outra das preguntas que adoito facer é aldea, vila ou cidade? Ti que por cousas da vida e por traballo chegache a catar as tres, ¿no? Chegache a pasar tempo aquí en Madrid, sabes o que é merdí en estado puro, que de seguro que pasache moito tempo en Santiago, que vives aí en Lira, ¿no? Que aínda que non é aldea de todo, pode ser máis parecido a unha aldea con a vila, que é o que che tira máis?
Bueno, eu son realmente a miña orixen é de aldea, o sea, desta aldea concreta na que estou agora, pero tamén despois fun para a cidade, para unha cidade pequena, que foi Compostela, xa a formarme, a estudiar, a dar o paso profesional, tal. E de vez en cando vou a outras, pero claro, chamarlle a Madrid cidade, Madrid xa é un compendio de moitas cidades, non é unha Sí, soa. é unha zona cosmopolita, é unha zona máis, sí, É un área monstro, non? metropolitana, chámanlle, área É un metropolitana, efectivamente. monstro pa que non queira, va. A mí non me gusta. Eu prefiero, sí, aldea ou cidade pequena. A combinación desas dúas, deses dous modus vivendi, creo bueno, que é o mellor para min, por lo menos, teño comprobado. De feito, gracias ao confinamento, pois, volvín bastante máis a Lira, pasei o confinamento aquí 3 ou 4 meses seguidos, e xa desde neno que non pasaba tanto tempo aquí. E volvín a coller o justo. Entón, agora estou combinando, Arrequecemos. sí, Compostela, Lira, este ámbito parece máis adecuado para min. Mira unha cousa, de neno, cando neno, xa eras un neno teatreiro, xa eras de que che levaba a vida toda a historia da escena e, o sea, da escena e todo isto, ou foi máis tarde? Non, era un neno de xogar moito, non? No teatro, a esencia principal de facer teatro é xogar, ter ganas de xogar. Ese é un verbo moi importante nas artes escénicas, non? Entón, como xogábamos aventuras varias, e tiñamos universos particulares, creábamos xa cabañas nos árboles, no entroido éramos bastante activos tamén, por aí, cos típicos disfraces de vellas das nosas avoas, de ir polas Que era portas. o que se levaba no entroido na zona de Fisterra, Lira e todo por aí? Que era o que se levaba? Pois disfrazarnos de vellas, basicamente. O sea, era atacarlle os armarios das nosas avoas ou bisavoas, todo o que pillábamos por banda, toucas, saias. Era, máis ben, era sempre disfrazarnos de mulleres, non? Eu creo que o recordo que teño así de rapaz, sempre que salíamos ao entroido e estábamos disfrazados. Sí, a careta podía ser de calquera cousa, pero o que era a vestimenta sempre era ese look De das... bella, sempre era de bella, co Sí, chalo, con cousas casi de así. luto, casi de luto, non? Porque Choqueiros, di aquí a Eva Patiño. íbamos de negro, entre si non se vería definir a mistura, pero éramos auténticos entroidos, non íbamos de nada, pero a verdade que a vestimenta das nosas avoas era moi importante. E como foi o primeiro contacto? Porque sei que a historia de como vías os teus primeiros filmes no cine que ten moito que ver cunha peli que saiu algo despois, non? Que se chamaba Cinema Paradiso, teño aquí apuntado, de Giuseppe Tornatore, na que o neno, non? Ese neno que vía dende o proxector, vía as películas. Como eran esas primeiras películas? De que películas estamos falando? Bueno, eu nací aquí nunha casa ao lado do que era o cine de Lira. Entón, os do cine Nieves e Mais Rotaina, que eran a parella que rexentaban o cine, non tiñan fillos, e miña nai xa tuvera 3 antes que min. Entón, miña nai non daba abasto con tanta criatura, entre meu irmán e mais eu hai 10 anos de diferencia, polo menos están miñas dúas irmáns. Entón, eu fui medio adoptado por a familia dos do cine, non era, obviamente, o seu fillo, pero tiñame como o rapaciño Sí. que sempre estaba entre nunha casa, non? O sobriño, o sobriño. Sí, algo así, o veciño do lado, eu pasaba a miña infancia, pasei no cine, axudándolle a Rotaina, a poñer a carjar as películas no proxector, que eran deses proxectores ainda antigos, incluso antes de que empezara a película no cine, había unha práctica que estaba moi ben, porque, aínda que a xente, había un horario para a película, bueno, pois, o sábado a 7 da tarde, imagínate, non? Ou había tamén, pero sobre todo en días soltos, que a xente estaba traballando nas leiras ou no mar ou que fora, media hora antes de empezar a película, o que se facía era poñer música nunhas trompetas que había con discos daqueles de fundador. Entón, Sí. o DJ desa música era eu, de rapaciño. Entón, abríamos as ventanas, sacamos as trompetas para as ventanas, abríamos a ventana, aunque fixera frío,
e disparábamos a todo volumen aquela música. Para entón, avisar, ¿no? Para que a xente fora entrar. Para avisar, sí, para avisar que hai lume ou así, tocan esas campanas. Para avisar que había cine, poñese música, e xa a xente escoitaba, para que non se despistaran, que faltaba media hora para a película. Que tipo de películas era? Eu vi moitas desde a cabininha, desde a ventaniña, desde onde se proyecta a película, eu a veces vía desde aí, ou desde o jardineiro, bueno, o cine era un pouco a miña casa, podía ver a película desde onde quixera. Eran películas de vaqueros, moitísimas, de romanos con reloj. Pues, con reloj, sí, contalle. Sí. Donde os figurantes, a veces, me miñan era un xénero. Enterei máis pouco que era un, sei que era un xénero que había antes do espagueti western en Italia, que era do que viña o Sergio Leone. Sergio Leone viña de dirixir pelis de romanos con reloj, que lle dis ti. Bueno, pois, non sabía ese dato, pero no Cine de Lira vimos moitas desas, efectivamente, pero sobre todo de vaqueros, eh? Eu creo que o 70% das pelis que se pasaban en Lira eran espagueti westerns. Levábase moito o western, verdad? Levábase moito, sí. Levábase moito esa combinación de western tamén con mexicanos, tamén, sí. Películas fronteirizas tiña moito éxito. Entón, pois, no, polo menos naquel público liracho da época funcionaba moi ben. Tamén na pachanga, nas festas, as orquestas que tiñan pupurri mexicano ou que tiñan esa cousa xa Tex-Mex, que se chamou dispois, nos daquela non sabíamos, non? Sí, sí. Eso tiña moito éxito, moi boa aceptación entre o respetable. Eran orquestas que repetían, e as películas, ese tipo de pelis, tamén moitas delas repetían. Despois tamén, ese tipo de pelis dabanlle menos traballo ao censor local, que había un cura. Ah, había unha figura de censor local. Sí, había película antes de que se proyectara públicamente, eh? Sí, entonces si había algún tipo de escena que non lle molaba, dixía ya Rotaina, que era Pepe Rotaina, dixía, Pepe, corta de aquí hasta ali. E moitas veces tiñamos que estar tamén, eu de neno, con Pepe cortando que a tixeiriña, pois unha escena, pois que era un bico, ou calquera outra situación que non lle gustaba a cura. Son cousas que pasaban naquele cine da miña infancia. Por iso, cando vi en Cinema Paradiso, pois, sí, de alguma maneira recordou a min, pero quedábase, bueno, era un pouco esa fascinación do neno, co cine, ca proyección, ca luz, ca imaxe. Caeu xa bagua tamén, ese, porque eu devo dicir que me caeu unha bagua vendo esa peli contra o final, caeu unha bagua ali. Bueno, moi emotiva, claro. Sí, esa peli está moi ben feitinha, tamén está xojada no guión para que xa caia a bagua. Claro, ¿no? está, e aquí é donde choran. Aquí vai chegar media Europa, bueno, pois, conseguido, sí, sí. Non? Pois, como foi o de marchar a Santiago? Porque, claro, a xente que non saiba agora vai facer boa, no. Pero como foi o de marchar a Santiago a estudiar Dereito? No, fui xa antes, fui eu con 11 anos, xusto no ano 75, que morreu... Eu cheguei a Santiago no 75, para facer xa ali sexto de XB, daquela, eu teria... Tiña 11 anos, de 11 para 12, va. E cheguei a Santiago e morreu Franco. Foi fantástico porque tuve unha semana de vacacións, que Franco ha muerto, entón foi unha alegría colectiva enorme. Que guai, basicamente porque tiñamos 3 días de loito de tal, que nos empataban con un fin de semana. E acórdome que volvera para Lira, ainda estaba eu aterrizando en Santiago, o choque foi bastante grande. E esa semana veme moi ben para volver, para coller aire, para ir outra vez para lá e tal. Entón xa pasei toda a XB alá, todo o BUP, todo o COU, etc. Despois soltei a universidade, xa no ámbito compostelano. E aí, cando estaba na universidade, que metime en Dereito, pero metime en Dereito máis por justo do meu pai, sobre todo, que lle apetecía ter un fillo abogado, non? Entón, bueno, a mí... Como non tiña claro que facer, pois metime en Dereito. Pero dali aos 2 ou 3 anos de estar na facultade, tive en claro que non quería andar de Dereito pola vida e torxín todo. Porque xa contactei cas forzas do mal,
que son as que ven de San Vicente. Co lado escuro de San Vicente. Co lado escuro, que é o lado da cultura. Xa me tocou, xa provei así a facer teatro, xa me gustaba música. Porque como foi a primeira vez no teatro? Como foi esa primeira vez? No, porque tela que ter grabada. Bueno, a primeira anécdota do teatro, o sea, bueno, facer teatro, eu empecé xa tarde, con 22 anos, cando, 21, 22, cando xa estaba, xa dixo, na universidade e tal. Pero con 20, creo, 19 ou 20, organizar aquí en Carnota a primeira semana cultural do Concello de Carnota, por certo, primeira e última, non, que eu saiba, non se publicou facer unha semana cultural. Pero aquela semana había un pouco de todo, entonces tamén había cine, había vídeo, había exposicións, concursos de poesía, de pintura, bueno, fixamos unha semana cultural que espectacular para os recursos que tiñamos daquela. Pero había ilusión e tal, eu co equipo de cultura do Concello, estaba alcalde daquela, liáramos ao lío palangre, e fixamos unha semana cultural moi guai. E tamén actuaban nesa semana cultural un grupiño de chavales do Colexio de Carnota que fixeron unha obra de teatro de fin de curso, non? Entón, bueno, xa eran de octavo, xa acabaran o curso e tal, bueno, había que xuntalos para viren a actuar, finalmente xuntámolos, un día precisamente neste cine de Lira do que falábamos antes, pois facían a súa representación teatral e tal. Bueno, eu era, digamos, xestor ou produtor desa movida, non tiña nada que ver coa obra de teatro esos dos nenos, non? E acórdame que empezaron a actuar. Entón, había unha nena, eu estaba ali debaixo do escenario do cine, porque o cine daba unha pista de baile detrás, que era unha pista de baile, tamén se facían cursillos da Refrei cando viña toda aquela moda da costura. Ah, de costura. O baile tiña moita actividade. Miña mãe tiña unha Refrei, ollo, Ajá. Pois, claro, cando viñamos da Refrei, este é un paréntesis, non, pero cando viñamos da Refrei, pois facían eses cursos de costura, porque era maneira tamén de vender máquinas, claro, de meter claro. As mozas novas na... E xuntábanse pois, mozas de toda a comarca facendo aqueles cursos de Refrei, e aquilo era moi excitante para os que éramos nenos de Lira, porque, joder, todo aquel ambientazo... Vale, pero esa era a parte de atrás, a pista de baile e tal. Volvamos ao escenario, pantalla de cine, pequeno escenario, e debaixo do escenario había como uns baños, unha especie de que usábamos como de camerino para os nenos, e os nenos subían ao escenario por unha trampilla, por unhas escaleiriñas, e iban facendo a súa representación teatral e tal. Entón, unha nena puxose mala. Unha nena empezou ali a... dos nervios ou algo, empezou a panicar, como di o meu amigo John, un inglés, un dos fundadores de Chévere no seu momento, o verbo panicar, que é esa sensación que chentra as veces antes de ir ao escenario. Ter pánico. Iso é unha cousa que exacto, hai que controlar. É moi, conste que é moi inglés, iso dun nome facer un verbo. Pero pues, sí, porque tenía el huevo, panic o no sé qué. Entonces decía, no panicar, importante no panicar. Bueno, pues aquella nena, antes de tocaba de subir a ella, entonces empezó a panicar. Oye, tanto, la pobre empezó a vomitar, pues yo sé mal y tal. Claro, y arriba, los actores que estaban arriba estaban esperando por ellas. Entonces, esa fue mi primera impresión. Pode ser que esteña vendo vir. É probable. Non me atreví a todo, claro. Obviamente eu non podía facer o papel desa nena, pero arriba de repente notei que pararon e que estaban pendientes de que subira ela. Ela non subía. Entón, eu subín pola trampilla e dixen a nena, pero que tens que dicir? Que frase tens? Ela díxeme, a do castelo, hai alguén aí? Esa era a frase que tiña que dicir. Entón eu subín, petei na trampilla, non me sumía a cabeza, tiña unha vergonza, morría de vergonza, claro. Estaba o cine cheo dos pais dos nenos, o sea, xente toda de liga e tal. Entón, que a miña voz fina, xa de natural, que tuve sempre así fininha, vale, sí, pois... Moi delicada, Sí, tuve xa de neno, entón, pois dixen, puxen como voz de nena, petei e dixen a do castelo, hai alguén aí? Claro, e aí os que xa estaban no escenario percibiron de que había algún problema abaixo. E seguiron que a representación sin que entrara o personaxe da nena, que foi moi guai. Foi moi guai o acting dos que estaban arriba, porque improvisaron, tiñan, claro, textos con a nena, pero deronse conta que había un problema, seguiron eles improvisando,
a nena neste medio tempo mellorou, entrou xa tal, fui aquel apurón, puxose ben, veña, xa podo subir. E ainda subiu a rampilla tal, tal, e incorporouse na mitad da escena e seguiu ao teatro de puta madre. Ninguén se enterou de que houbera todo aquel problema, excepto que a miña frase non era dunha nena, claro. Pero bueno, esta foi a miña primeira vez. A túa primeira vez no teatro. Mira unha cousa, cando tardou moito dende esa primeira vez, no? Entendo que vas evoluindo todo o tema, no? Vas te metendo máis e máis. Como se chega á formación do grupo Chévere? Bueno, eso xa é posterior, claro, aí xa hai esa conexión á universidade, que aí de repente xa estás como buceando, buscando que é o que che apetece facer, probas na música, probas na poesía, sabes que estás cerca, quente do que queres, pero non sabes moi ben o que queres, no? Estás aí. Esa búsqueda é apasionante, é necesaria, pero tamén dá moito vértigo, porque estás aí como querendo deixar, cortar con unha cousa que estás facendo que non che gusta e meténdote noutra porque non sabes moi ben cal. Ese horror vacu que ten a xuventude moitas veces. Esa indecisión, non? Que non sabe... Esa indecisión. Carón de tirar... Sí, sí, sí. Sí, porque aí xa tes que un pouco decidir que vas facer da túa vida, non sei, xa tes 20, 21... Claro, máis ti, porque aparte ti tiñas que explicar a teu pai que non ia ter un fillo letrado. Sí, bueno, non pensaba moito o meu pai naquele momento, sinceramente. Pensei despois, si que és despois conto xa neuza, pero no momento pensaba en mí. Lo que te tiraba a ti, é punto, sí. Pero non desde un egoísmo, senón para que podía valer. Xa sabía que non quería non quería o que quería meu pai, nin o que quería a sociedade, pero que quería topar o que quería eu, lóxicamente, non? Isto topou que é tan fácil, sobre todo se vas dar un salto ao mundo artístico, que sempre é un mundo difícil de saber se vales para ele, non? E foi así, nada, pois coincidindo con este inglés, do que xa facía referencia antes tamén, que era un inglés, xa era un poquinho de clown, algo de teatro, que estaba con un lectorado en Compostela na universidade. Ele andaba buscando xente para montar, para facer teatro, así montar un medio grupiño, te apetecía, e un día conocémonos. A raíz de conocémonos, pois quedamos para o día seguinte para facer unhas improvisacións de teatro nun local que había abandonado ali donde ahora é o archivo da universidade, na zona bella, en Santiago. Era a Casa Simeón, bueno, conseguimos, era un espacio así, como medio en ruína, un ruin theater, podemos chamar así, como hai en Hungría, en Budapest, ese ruin bar, non? Que se puxeron tan de moda, que ali teñen tanto éxito, pois era algo así, estaba en ruínas, pero estaba ainda operativo aquel espacio. Entón, ali probamos a facer as primeiras improvisacións, a xojar, non? Volve a vir o verbo xojar. Ese xojar xa de neno, pois aí conectou moi ben. E notei, percibín que había... que podía haber moito justo nesa disciplina do teatro. E o John, este o inglés, tamén dixo, tú tienes que seguir haciendo, porque tal, unha cousa outra. Entón seguimos un pouco máis, e despois daría un pouquiño, fomos pejando xa situacións, sketch, improvisacións, e xa, por circunstancias de tal, xa montamos Chévere moi rápido, pois hasta hoxe, que xa van alá 35 anos. Que manda truco, non? Cantos quedades daquela fundación? Porque estou mirando, perdón unha pregunta solo técnica, porque eu estou mirando para aquí arriba, para a camariña, pero justame mirar para ti, non se importa que mire para ti, ¿no? Non pasa non nada. Me importa nadiña, eu estou mirando porque... para ti, de feito, a cámara está aí, vale, pero... vale, a pues cámara está para que nos vexan. Estou facendo pinso, porque estou, joder, claro, estou mirando aquí, penso que está a camariña, pero quero mirar para ti, quero falar contigo, disculpa que... Pois, pues, dicía... Cantas persoas quedan daquela fundación, daquel grupiño que se xuntou para fundalo? Porque teño entendido que Xavier Ron tamén andaba pola fundación, ¿no? Tamén andaba cando montastes o Chévere, ou non? Bueno, daquel primeiro invite, o sea, está xa ao pouco tempo tamén entrou Xesús Ron está ahora máis ou menos xa en labores de dirección nos últimos espectáculos de Chévere,
Pero bueno, entrou Xesús, despois nunha etapa posterior, xa cando tiñamos a NASA, entrou despois tamén... bueno, despois xa foi entrando tamén Manolo Cortés, Patricia de Lorenzo... Aí chegaremos, a NASA toda, chegaremos. Ese rollo posterior. Pero do principio, pois, quedamos o máis Xesús en Chévere. E despois, John tamén sigue vivindo por Santiago, aquel inglés do que che falaba, sigue por aí, vémonos moito, pero bueno, el deixou de facer teatro, unha cousa e outra. Pero bueno, estamos aí, o sea, sigue por aí, ainda colaborar con nós nun espectáculo que fixéramos no ano 2000, pero bueno, xa non está na compañía. A compañía dos fundadores estamos o máis Xesús. Que guai. Unha pregunta que vou ir logo máis tarde sobre Pepe Inglés. Vou tomar un trajiño, porque eu teño unha, sí, sí, teño unha cervexinha aquí ao lado. Veña, eu tamén, non teño cervexa, pero teño auga. Saúde a que nos estea vendo por aí, saudinha. Saúde a toda a xindiña que anda por aquí, que anda unha pouca. Dicía que despois voltaremos sobre Pepe Inglés, cando lle toque, no, cronolóxicamente, mas devo dicir, canto de ese John, de ese fundador de Chévere, de nome John, e que articulaba o verbo panicar, había en Pepe Inglés? Non moito, non pensei moito en John para Pepe Inglés. Igual, sin querer, había máis cousas das que eu penso, porque tuve moita relación con John durante anos, entón, pois é probable que ten aí, sempre quedan aí sin ti darte conta, non? Pero non, pero observei máis emigrantes galegos que foron a Inglaterra e que volveron. Faran, toda esta xente, non? Sí, e conocín algúns, daqui de Lira non tantos, que aquí emigraron máis a Estados Unidos, pero tamén había, sí, había un par de familias que foron para Inglaterra, pero eu conocía un tipo que era un pouco perfil, e inspireime máis nel, pero era un emigrante que foi e que despois volveu, era un galego, non era un inglés que ven pa aquí, que era o caso de John. Si John volvera para lá, para Inglaterra, sería John de Galician Man, non? O John o galego, sería a serie que faría el. No, eu era sempre desde a perspectiva de alguén que foi, que emigrou e que logo volviu para aquí. Por eso a construcción de Pepe Inglés era así peculiar, sí. Digo, encantoume o símil que fixeche, porque vendo este programa, moi recomendable para a xente que nos está vendo, o programa de Anoite con Miguel de Lira, da TVG, mola moito porque además poñen vídeos, anacos dos programas que fuche facendo na TVG, que estaba moi ben, e que a min por idade escápanseme, pero un pouco, tampouco te creas que moito, por idade e tamén porque na miña casa non vía moito a galega, pero digo... encantamos símil que fixeche entre teatro, cinema e televisión co peixe, chamándolle o teatro peixe fresco, o a televisión peixe conxelado e o cinema peixe en lata. O cine peixe enlatado, claro. Peixe enlatado. Mais peixe enlatado, moi ben traído polas latas, no, dos rollos de película, mais enlatado de calidade moitas veces, non si? Sí, eu, bueno, é un símil que xoxei, bueno, que inventei non xa fai uns anos, de feito xa me aburrí un pouco de dicilo, non? Xa o dixo eu, tranquilo. Porque xa distí, millón, porque chega un punto que atopas algo, ese non deixa de ser un símil chascarrillo casi, non? E chega un punto que ti mismo acabas dicindo, bueno, teño que xa distanciarme deste tal. Pero reconozco que o símil en sí sigue sendo bastante con o rollo do peixe. E gustábame esa parte do cine, porque o teatro, bueno, como peixe fresco, bueno, é obvio, o teatro, se non é fresco, se non é en directo, non funciona. A tele, efectivamente, a televisión tamén é moi conxelada, porque fan sus produtos, despois, pero o do cine enlatado, justamente porque eu gustábame moitas conservas, non? Pero gustábame moito as boas conservas. Claro, as conservas que levan bo aceite, que están ben feitas, que non lle meten mierdas para conservantes, etc. Entón, claro, veñen en lata, e esa idea tamén das panderetas, eu de neno había aquí unha conserveira desas de aceite, conservas Leocadia. As panderetas de sardinha. Eran panderetas de sardinha, máis de cabala, de caballa, de xarda, non?
Xardas, sí. Esas panderetas que eu creo que mandaban para o mercado, non sei, pero na miña casa había desas panderetas. Entón, cando despois, xa máis grande, vin como eran as latas de cine, as latas, claro, onde eran, ven os rollos, sí, de cine, sí, sí, de 35 milímetros ou de 16 milímetros, aquelas películas, bueno, que eu xa as conocía de neno, do que xe contei antes do cine, sí, de Lira e tal, e sempre tuve unha comparativa entre esas latas, eran como latas, como as panderetas das sardiñas, pero máis grandes. E obviamente dentro había ese rollo de película de celuloide, pero ese concepto de lata de que chamaban panderetas as latas de sardiñas, ou sí, de, sí, tal, sí, sí, sí. Sempre me ese símil, tuve no sempre. Entón, cando tuve que facer esta comparación de tal, pois o carjaba tintas particularmente no do cine, porque o bom cine hoxendía xa non é enlatado, hoxendía casi todo o cine é digital. Hai quen produce en 35 milímetros, pero vai todo xa, polos tempos que corren, é casi todo digital, non? Pero un bo cine enlatado, aunque ten procesos, porque claro, hai edición, hai etcétera, tal, pero producción, tanto, efectos especiais, sí, sí. Sí, pero vai todo enlatado aí. Entonces, canto máis artesanal, canto máis auténtico sea, canto máis pura sea a historia, mellor sembrada a nivel, a mí gustoume sempre ese cine sin moito artificio. Non me gustou o cine comercial no sentido de que era demasiado artificio, demasiado efecto, demasiada trampa. Sempre me gustou ese cine. Ese cine como a conserva artesanal, va. No, porque aí estaba Méliès, que era o rei da trampa. Decir, claro, bueno, normal, claro. Oye, entón, digo, hai de todo. Tamén era un momento no que a trampa tiña unha virtú, porque eran os inventores da trampa, ¿no? Claro, claro. Ahora, claro, hoxendía, ahora o rollo está a ver a quen se lle nota menos o efecto especial, ¿no? Ou a historia feita por ordenador. A ver a quen se lle nota menos, a ver a quen lle parece máis real. Hoxendía está máis polarizado. Ou eres moi tramposo, por tanto, moi comercial, e vas xa directamente hacia eso, ou eres moi honesto, auténtico, matérico, y artesanal, disso, sí, que é o no, que hacia onde vai o novo cinema na actualidade, non? Que busca esa autenticidade, esas fronteiras entre o cine de ficción tamén, e o cine documental, que pode ser con actores ou con non actores, ou con actores collidos sin ser profesionais, ou a veces as fronteiras dese cine, digamos, máis artesanal, pois ten máis calidade ou ten máis autenticidade que non o cine máis tramposo comercial, aunque o cine comercial é moi efectista, é moi necesario para o espectador. Por tanto, eu digo sempre, independentemente de que na Lobeira Today, no, non sexamos, sí, a canle máis vista, nin a canle máis seguida, no, eu coido que ten que haber de todo, ten que haber contido deste tipo e ten, sí, que haber contido máis comercial, máis seguido, máis tal, máis visto, que ten que haber de todo, no? Eu véxome máis, a min mesmo véxome máis como a dous que como a primeira cadena, sabes? Moi ben, moi ben. Eu que coñecimos dous canales, pois eu véxome máis como a canle para a inmensa minoría que a canle mayoritaria, non? Eu véxoche ben, porque antes de verche aquí, xa che vin como espectador no teatro outro día en Madrid, sí, xa che vin, sí, como activista e espectador tamén no Festival de San Sadurniño. Máis fixen a curta, sí, sí, a da cadena. No, pero conosco do fresco, a ti. ti para min é especie fresco, aunque che veixo agora aquí medio enlatado, por, sí, esta, sí, circunstancia, sí, de que ten que ser así, pero eu sei que ti é especie fresco, non hai problema. Mira unha cousa, contame agora a historia de cando chegache diante do teu pai e... Ah, bueno, perdona, que chiva decir. Sí. Perdona, que chiva decir. Eu estou imaginando, sí, chegar ali coa gorra, sabes? Espera que che acabo de antes, sí, antes de entrar no meu pai, porque pensei que houbera aquí un fallo, quedouse medio parado, pensei que había un fallo técnico. No, dicía que sei que tías peixe fresco, es un peixiño en fase de extinción, ti non és un peixe que abunde moito polos mares, quer dizer, ti serías unha pequena... Tens unha lorcha ou un curriolo, é un peixe que non abunde moito. É un peixe de baixura, por tanto, de posa, de minorías. Pero eu cada vez creo máis nesas pequenas minorías, nesas posiñas, non no inmenso mar,
que é o que queren abarcar moitos, non? Non, creo que concentrarnos a veces en determinadas posas onde vive, a Caramuxo, o Ourizo, o Lorcho, é máis interesante que non buscar a gran maioría. Este é un símil para o cine tamén. Hai xente que busca o gran mercado cunha ansia, e ás veces eu creo que hai que centrarse máis na creación do que vas facer, e despois o público xa virá o que teña que vir, e se non ven tanto, ás veces non pasa nada. É máis importante confiar, e incluso ter unha certa reivindicación, un orgullo da minoría a nivel, porque sí. Na maioría non está a resposta, xa estamos vendo que non hai que desacelerar e ir a outro formato de socialización, sí. E volver outra vez a eses corpiños, tanto na creación como en todo, non? Pero bueno, por eso dis que aquí somos unha minoría, somos pouquiños aquí, pero somos unha minoría. Somos pouquichiños, pero somos os que estamos, ollo. Os que estamos somos. Esta é unha posa magnífica, non te preocupes. É unha posa magnífica. Mira unha cousa, quedache de contarme, porque te estaba imaginando eu chegar ali cando lle dixeche a teu pai, papá, mira que ao final o tema do... Sabes, eu estou te imaginando ali chegar coa gorra, como cando Evaristo... O teu Evaristo Currás se poñía nervioso, sabes, diante do xuiz ou algo, que empezaba a manosear así a gorra e tal. Teño visto a meu pai na mesma pose tamén algunha vez. Estaba te imaginando chegar ali a teu pai a explicarlle como foi ese momento. Pois, ben podía ter sido así, pero non fui así. Así é como se ve nas películas. Claro, así é como facemos nas películas, pero na realidad non fui así. Na realidad foi unha sorte que tuve eu tamén moi grande, que creo que tamén foi histórica. Eu tuve así, sin querer, varios momentos que se deron excepcionalmente unha vez na historia. Antes referenciei a esa Semana Cultural primeira e última do Concello de Carnota, pero tamén cando decidín, cando eu xa tiña claro que despois de testar un pouco con John and Company, con outro grupiño de xente que íbamos montar un grupiño de teatro, por tanto, dar o salto a dedicarse un pouco a eso, a dedicar o tempo a eso. Aí, de repente apareceu un curso de teatro que se facía en Santiago, vi un cartel que poñía fanse cursos de teatro, de locutor de radio, de doblaxe, eran eses tres, creo, bueno, uns cursos do INEM, daquela, cando prometera Felipe González 800.000 postos de traballo, non sei que, non sei cando. Que pasa? Que eran uns cursos onde ibas a aprender, pero ao mesmo tempo pajabanchos. Este dato é importante para precisamente eu tomar a decisión. Pajabanche 30.000 pesetas na altura, e encima aprendías 9 meses de formación con profesores que viñan da Escola de Arte Dramático de Madrid, do Instituto de Teatro de Barcelona, de Sevilla, o sea, bueno... Viña a creen da profesión, polo menos no ensino teatral, viñan a Compostela a dar un curso. Eu fixen, bueno, usted dixen, que oportunidade tan boa, porque eu xusto estaba pensando en ir para Madrid, naquel momento, quería ir para Madrid. Mira o que día aquí o María Levo, que di que prometeu 800.000 postos de traballo. Quería formarme final... un pouco máis en teatro, e dixen, bueno, pois vou estudiar arte dramático en Madrid. A miña idea... Cada vez que eu penso, a miña idea era, a mí gustaba, quería me matricular en periodismo, porque tamén me gustaba o mundo do xornalismo, pola mañán faría periodismo, pola tarde arte dramático, e polas noites traballaría de camarero, para financiarme aquela aventura vital miña. Que ben quedan no papel esas planificacións, verdad? Como? Que ben quedan no papel esas planificacións. Sí, sí, no, por eso xa os conto, porque... Esa xuventud tan bonita de decir, son capaz de facer de todo durante o que dura un día na vida dun rapaz de 20 anos. Pois, bueno, eu estaba xa facendo as maletas para ir para Madrid para intentar as probas de acceso ao arte dramático, todo isto estaba calculando as costas de meus pais e da sociedade que me rodeaba. Vin aquel cartel de cursos do INEM, nos xa fixéramos un espectáculo con Chévere. Entón, foi unha entrevista co tipo que conocía que daba os cursos, unha especie de casting, non? E o tipo, xunto que estuvera de espectador no espectáculo de Chévere que fixáramos
ou a estrela, o debut de Chévere, nunha plaza que hai detrás da Escola Artes e Oficios en Compostela, o que chamaba a Plaza dos Bombeiros, onde agora está a Cociña Económica. Bueno, pois aí debutamos os Chéveres. Pois xusto fun a esa entrevista, e o tipo que facía as entrevistas víranos actuando nese espectáculo. Gustaralle bastante o espectáculo, ainda que era un espectáculo moi anárquico e obviamente pouco profesional, pero moi fresco, non? Entón xa entrei directo naquele curso de INEM, co cal eu tiña xa a posibilidad de 9 meses de formación, a máis profesional, que o que quería era dotarme de ferramentas para tomar a decisión de ser profesional neste mundo do teatro e da interpretación. Viñame cojonudo. Encima, o INEM doblábame a asignación que me daba meu pai. Meu pai daquela pagábame 15.000 pesetas ao mes para a miña mantensa lá en Compostela, e de repente o INEM dábame 30.000. Co cal, non foi moito conflito, a decisión tomeina moi rápido, nin siquiera houve un período de consultas, porque na medida en que meu pai dixo, pois como se deixas a carreira, eu corto o grifo económico, e dixo, non hai problema, papá, que teño, xa mo doblaron os do INEM. El quedou aí bastante jodido, estuemos un ano sin falarnos, comendo ás veces na mesma mesa, tal, miña nai seguiu sendo enlace, bueno, meus irmáns, e todo este rollo, pero foi unha fase dun aniño, despois xa na miña evolución posterior, teño tamén que dicir que meu pai acabou morrendo moi orgulloso de disfrutando do meu éxito, especialmente a raíz de Mareas Vivas, disfrutou do meu éxito casi máis que a mí naquele momento, e foi bastante guai, pero houve ese momento difícil. Hai decisións que crean sarpullidos, claro. Hai que encaralas. É dicir, hai que botar pues, un pouco de peito a vida, ¿no? E poñerse de cara ao mar. Sí, hai que encaralas e se dan tamén as circunstancias. A mí, por eso dixo que se me deron estas casualidades, aquel curso do INEM de Marras foi providencial, porque eu, se non, teria ido ao mellor para Madrid daquela, imagínate, hoxendía, pois, estaría como moitos galegos que xa quedaron a vivir alá. Perdería, ganaría cousas, pero perdería moita calidade de vida, perdería a posibilidad de contar as cousas desde aquí, que é algo que a mí apaixóname, non? Perdería moito, e foi unha sorte poder ter eso aquí, que encima que che pagaron un dinheiro, e iso foi solo ese ano. Ese curso de INEM, que foi tamén outro momento histórico que che dicía, foi solo ese ano. Entón, a veces eu cando conto, parece como unha marcianada, porque iso ahora non hai, non volviu a hablar nunca máis. Foi aquel ano así excepcional, dali salimos moita xente, María Pujalte, Víctor Mosqueira, o sea, moita unha xeración grande de xente de interpretación en Galicia, salimos daquel curso do INEM. De feito, quería facer un documental, o que foi despois director de Mareas Vivas, MacGregor, Emilio MacGregor, despois de Reixa, dirixiu el Mareas Vivas. Él apasionaballe moito esta historia, o que era a xeración do INEM, non? Chamaballe él, hostia. Él quería facer un documental, estaba facendo guión tamén con Xan Cejudo, tamén actor, director, que, bueno, xa morreu ahora fai pouco. Estaban aí co boceto dun guión para fomentar sobre a xeración do INEM. MacGregor morreu, Cejudo tamén. E de momento, pois aí está a idea mollo. Pero foi moi importante aquel momento e moi histórico, sí. Pois, estáme dando medo esta conversa, sabes? Porque levamos 46 minutos falando e ainda non chegamos, ainda non pasamos dos teus comezos. Entón, todo o que tiña preparado por aquí, non sei, se ir saltando ou se enlazar xa. Mira, pero propoñoche unha cousa, porque aquí detrás da miña casa hai un sitio que lle chaman unhas sillas que lle chaman as lobeiras, non? Sabrás que ti as lobeiras, xa sei que o teu nome non é por a lobeira de aquí, pero as sillas lobeiras, e hai dúas, unha que lle chaman lobeira grande e lobeira chica. Entón, bueno, hoxe podemos facer unha lobeira e outro día facemos outra. Tampouco non pasa nada. Pois, sí, tamén. Pois mira, colloche, vale. Toma mucha palabra e ata onde cheguemos hoxe, ata onde me digas, pois, vou para a cama. Sí. Pois aí paramos. Ou tamén podes dar saltos así como se fai no cine, elipses, flashbacks, sí, rewinds, podes far como queiras. Facer un Tarantino, non? Como dixía a miña bisaboa, deixa andar o cancarroda. Quer dizer que vayamos ao tempo que nos custe ir, cando se acabe, pois
Quedamos por outro día e xa está. Por rematar isto do que estábamos falando, o mesmo ano que xurde Chévere, fichas pola tele, no programa, se non apuntei mal, no programa Belaí, e ao mesmo tempo, tamén ese mesmo ano, participas no, na rodaxe de Urxa, do teu primeiro filme. É dicir, sí. Foi un ano completo, sí. Non? Bueno, foi moi completinho, sí, aí, porque estamos falando no ano 87, 88, por aí. Estábamos, 89, tal vez, non sei, bailame un pouco aí os anos. Sí, 89. Pois xa estábamos montando... 89, vale. Sí. Pois xa estábamos montando... Claro, aí montamos Chévere no ano 88, aí xa fixemos Servicio Discrecional, o primeiro espectáculo, xa consolidamos a decisión de dedicarse a isto, de repente ven esa posibilidad do cine de facer Urxa. Tamén fui o despertar do cine galego profesional, chamémoslle así, xa houbera escaramuzas no cine galego anteriores, obviamente, non? Pero aí fixeran esa película Sempre Xonxa, Urxa e Continental. Tres películas... Porque anterior fora unha curta, non? A de Mamá Asunción. Mamá Asunción, fora anterior. Sí, no, sí. Sí, de Chano Piñeiro. Fora unha curta que fora de 30 e algo minutos, era unha cousa así. Magnífica curta. Curta que tamén tuvéramos a semana esa cultural de Carlota. Proyectáramos aquí con unha curta para mí moi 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 evocadora. Vexo ainda a hora de vez en cando e pareceme unha curta moi chula. Bueno, ese ano fora así bastante... Entón fora tamén a conexión co cine. Estábamos xa co teatro, de repente, hostia, esas tres películas, poder participar nunha delas, ver como era o mundo do cine desde dentro e todo o rollo. Fora moi... Ver que se ampliaban os horizontes da interpretación, porque eu, claro, non imaginaba facer cine. Pero de repente xa estaba tamén facendo cine. E de repente chega a televisión, aquel programa con Fandiño... o programa Belaí, que facíamos determinadas cousas de uns sketch xa con Chévere, con a técnica do croma, que era os decorados detrás, como se non existiran. Pero, bueno, despois poñían, xo tía actuaba sobre a nada, sobre unha tela verde, bueno, o do croma, que xa se sabe moito hoxendía. Daquela era bastante novedoso. Aí facíamos uns sketch tamén naquel programa, digamos, de un programa de humor, de como de variedades, así. Xa había tamén unha pequena miniserie que era... creo que era Urxencias, que era como xa a primeira ficción, primeiro amago de seriado da galega. Aí estaba nascendo todo. Eu estaba ensaiado, efectivamente. Dous anos despois, fichas por Unha de Romanos, na que xa coñecemos o humor aí, o máis puro xeito que despois replicaría o mellor Air Galicia, salvando as diferenzas. Mais que non se volveu a ver ese tipo de humor, humor, sen ser humor costumbrista, sen disfrazarse de vella, ese humor, no, pues, dese, chocoume moito no programa que puxeron un anaco do vídeo do narcofilósofo, que íbame mal coa réplica ao xuíz e tal. Sí, sí. Bueno, porque aí naquel Belaí, non sei se era xa no dunha de Romanos, eu creo que fui en Belaí, porque foron dous programas de un tal Fandiño, que era que fui pioneiro na Jalleja de incorporar a ficción. Porque a galega daquela só tiña programas de entretenimiento e máis informativos. E Fandiño metía contidos de ficción, sketch, miniseries. Entón, en Belaí xa estaban guionistas como Toñito Blanco, que despois fixo unha película Matanza Caníbal dos Garrulos Lisérgicos. Un creador da Coruña tamén moi potente, con uns guións xa moi locos, e nos tocou nos representar eses guións de Toñito, algúns xa eran tamén de Chévere, e despois pasamos a facer Unha de Romanos, tamén con Fandiño, pero creo que xa era outro programa, xa era Unha de Romanos, pero no fondo eses romanos eran romanos con reloj, nos que falábamos antes, porque eran nos disfrazados de romanos, pero... No. Eran romanos con teléfono móvil e reloj. Era ese tipo de humor, esa simbiosis entre sí, un pouco, a cousa clásica e xa a modernidade, que sí, que efectivamente despois exploraron máis os zopilotes neses programas
Digo, para os que hoxe veneran ou adoran no, a este rapaz, esa muchachada nui e tal, xa había algo moi tolo sí. daquela, tipo muchachada nui. Había, ¿no? Mais... neses programas. Uh-huh. A mágoa non telos para poderlos disfrutar en liña, ¿no? De dicir, volverlles a dar esa segunda vida, que o mellor algúns sketches pues... poderían voltar facer gracia hoxe, non che parece? A mí pareceme que, sobre todo que a locura da creación daquela, a locura ou a apertura, a flexibilidade que había nos contidos, as ganas que había de crear sketches irreverentes, híbridos, formatos que estaban nacendo, joder, ainda, as series ainda viñeron dispois, Mareas Vivas, etc. ¿no? Sí, pero estaba, sí. Aí estaba nacendo todo, e tamén a vocación da galega, da televisión de Galicia daquela, hostia, era como era unha televisión con que se percibía de certa maneira a ilusión. Todo o contrario á galega que temos hoxendía, que é unha especie de inercia de sobre si mesma, pero como sí, unha roda que empezou a andar e segue andando, pero ao mesmo ritmo que ia, non. Pero que lle falta que se lle nota o cansancio, que se lle nota tal, os propios espectadores xa din, joder, pero está toda a vida repetindo as mesmas cousas, mesmos tal, non hai, parece que falta frescura, falta, desde logo, con claridade, falta o punch, a enerxía que había daquela. Entonces, eso tamén era unha ferramenta moi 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 boa para darlle alas a aqueles guionistas, a aquel Chichi Campos, acórdame de que había xente moi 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 loca así a hora de crear. Que hoxendía non se consinte, hoxendía ten que ser todo máis contido, todo como un pouco máis bálsamo. Hoxendía xa se está... Hoxe é máis pan e circo, non che parece? Hoxendía o poder está moi claro. Sí, o poder está moi claro que tipo de televisión quere, e daquela non se sabía. Hoxendía xa está todo moi... É que eu penso que daquela non se coñecía o poder que tiña a televisión. Sí, probablemente era unha cousa nova... ter unha televisión propia aquí neste país, joder, era algo fascinante, abriu moitas expectativas. Mantuveronse ese nivel de creación e tal durante moito tempo hasta que chegou un pouco este espírito que hai agora de ir desmantelando todo. Dá a impresión de que falta enerxía, faltan ganas, va. Entonces, sí. Desde a xente que traballa na propia televisión, os que dirixen, os creadores, todo está contaminado dunha certa desidia que deberíamos invertir, que deberíamos volver outra vez a non volver ao punto original, que obviamente é imposible, as cousas son como son, pero sí facer a mellor unha parada, entrar en boxes, reflexionar e ver por onde... Joder, por onde hai que volver a reenganchar, non? Non quizás, estamos quizás nunha inercia que é un pouco desalentadora, non? Antes de dar o salto, porque o seguinte fito que tiña aquí anotado xa era o que sabíamos que había que tocar sí ou sí, pero antes de dar ese salto, vouche facer unha pregunta que adoito facer máis ou menos neste momento da conversa, vale? Cando levamos unha hora, que é se agora mesmo chegase Christopher Lloyd, caracterizado de Doc Brown, subido nese DeLorean brillante, con ese condensador de fluzo e esas rodas que pode voar e toda a pesca, e chega co DeLorean e che dá as chaves e dixe Miguel, dixe, no, perdón, chega Christopher Lloyd e dixe Miguel, vai onde queiras, vai a cando queiras e fala con quen queiras. Que farías? Onde irías con esa máquina do tempo? Cara atrás, cara adiante, lonxe, preto. Bueno, joder, vaya viaxe, formulas, non? Bueno, sería moi importante. Eu sempre digo o mesmo, eu sempre menciono, a min dame moita pena cousas que lle escoitaba a miña avoa, que non gravei. Eu sempre voltaría a ver a miña avoa cunha cámara. E gravaría de cando eu tiña 4 anos cara ao presente. Pois, bueno, ti tens claro a túa viaxe. Eu non sei, son máis inquedo, entón
Si tuvera ese reloj máxico, ¿no? O esa posibilidad de circular no tempo, ¿no? Dando ya las manecillas a decir, bueno, ahora voy para adelante, voy para atrás. Justaríame tanto ir para adelante como para atrás, ¿eh? No tengo claro que me viaje fuera hacia atrás, algo que deje de vivir, que me apetecería vivir, pero bueno, eventualmente, ¿por qué no? Si fueran paréntesis que puedo controlar en ese viaje temporal, justaríame, pues vale, hacer esta pequeña viaje que te dicen antes que iba a hacer. Gostaríame vendo estudiando arte dramático, periodismo e traballando de camarero. En Madrid. Durante, por lo menos, durante unas cuantas secuencias. Eu mismo de xoven en Madrid naquel momento. Iso que estou a punto de facer en un fixen, gostaríame vivilo, a ver que pasa. Teño xa unha intuición de como sería, pero non teño certeza, entón non me importaría. Claro, porque digo eu, agora que sabes o que sabes, claro. se te retrotraes ali, daste conta da cafrada que estabas pensando daquela, non? Sí, sí, ainda que solo fora para sentir o fracaso en carne propia, non? Para estar na volta da esquina, non? Así. Sí, sí. Sí, justamente porque dos fracasos ou das malas decisións tamén se aprenden, pero penso que tuve a sorte de ter grandes decisións, pero gostaríame vivir algúnas das que non... Algúnas das malas tamén, que tamén estuve malas, non? Pero bueno, eses viaxes que pensastes en facer que nunca fixestes, gustaríame algúns máis personales tamén, de... Bueno, sí, viaxar no íntimo, ¿eh? Viaxar no íntimo, viaxar nas experiencias, non tanto trasladarme a unha época determinada, ahora quero viaxar ao futuro ou ao pasado, sino viaxar máis por dentro e ver que encontraba, non? Se tuvera esa posibilidade. Por aí sería a cousa. Pois está ben. Digo, tiñamos que chegar a este punto, e no ano 99 chega o bombazo que supuxo a todos os efectos Mareas Vivas, na que ti interpretabas de saída, o que de saída era un persoaxe secundario, Evaristo Currás, que rematou sendo, como xa dixo o Roberto Vilar incluso, no, a serie de Currás, no? Entón, imaginabas que aínda hoxe, 20 e pico anos despois, ia seguir sendo lembrado, aparte de outras moitas cousas, por tan grande fito, por ese no, Evaristo, claro. Currás. Non, como vas imaginarse... No, un non está preparado para imaginar semejante cousa. Eso tamén é unha desas cousas que pasa unha vez na vida, outra máis, é que estaba aí de ser, estaba a confluencia dos astros todos, dos mares, porque era a primeira serie, tamén fui a primeira serie de ficción galega, digamos, galega de costumbrista, sin ser de plató. Xa fixéramos outros escarceos, como unha de romanos, xa había platos combinados, xa se fixeran cousas, pero a primeira serie que contaba como Crónicas dun Pueblo, entre Doctor en Alaska, Crónicas dun Pueblo e Verano Azul, sí. Que xa era un pouco Mareas Vivas, ese formato, en vez de Sicily era Porto Sás, en vez de Alaska era Laxe. Pero mira, hasta tiña Sicily, hasta tiña Seseo, todo, ¿eh? Sí, mira ti. Ollo aí. Ben traído. Pois, no, eso estaba, foi un proxecto aí que caiu nas miñas mans, que estuvo a punto de non ser, fixa de ti, porque eu, tamén, ano crucial, ano 98, e nós estábamos con Chévere xa, con Chévere moi consolidado, era Expo de Lisboa, nós tiñamos un proxecto dun barco, un barco pirata, que era o Ballín Clan Pirata, e tiñamos xa un compromiso contractual ca Expo de Lisboa no mes de agosto do 98, tiñamos que actuar unha semana ali na Expo, despois íamos recalando en portos distintos portugueses e galegos e actuando por aquí e por lá, unha coproducción con Portugal. Bueno, eu xa tiña ese compromiso artístico e estábamos embarcados neso, non? Piratas con textos de Ballín Clan, un barco que salía do Jorobe, en fin, eso fixámoslo tamén. Pero... Mareas Vivas, había que empezar a grabación de Mareas Vivas no mesmo mes de agosto. Eu, de alguna maneira, non podía, xa tiña este lío.
Pero, bueno, o rei xa peleou bastante para que estuvera. E como o meu era un personaxe de reparto, como ben acabamos de dicir. E unos primeiros 13 capítulos só salían 4 ou 5, creo. E poucas secuencias. Era un persevero furtivo, pero que aparecía pouca cousa. Polo menos na Biblia, nos guións do principio. Entón, dábame máis ou menos para coordinar con este proxecto da Expo de Lisboa, co Ballín Clan Pirata, non? E acetei, pero despois chegou unha nova condición, que é que non podíamos falar con Xeade con Seseo, porque desde a Jalleja, non sei que, pois dicían que tiña que ser galego normativo. Entón eu xa dixen, bueno, que eu non me vexo con forzas de facer un persevero furtivo da Costa da Morte que non fale con Xeade con Seseo, porque eu, obviamente, nunca tuve moita vinculación con o mar, pero son de Lira, e sei o que son os perseveros, e sei que eso si eu xa que se Claro, vanme a pedrear. Dixache ti, vanme a pedrear, como non fale con Xeade con Seseo. No, vai ser un personaxe increíble. Entón, eu para facer un personaxe increíble xa tiña bastante chollo co da Expo, co do Ballín Clan Pirata, e dixen, mira, eu se non é con Xeade con Seseo non o fajo, porque non me compensa, tal. E houve unha segunda chamada. Reis dixen, bueno, a ver, damos unha volta, entón, pensamos que sí, que algúns personaxes, o Petróleo, o Currás, algún máis podedes falar con Xeade con Seseo, outros van ir en normativo, o xuís de Luis Tosar, o tal, o que sea, vale, moi ben. Entón foi esa decisión, a última hora estaba dentro, despois estaba fora, despois volvín a entrar. Aquel mes de agosto do 98, créeme que foi como esos viaxes que dixías ti de regreso ao futuro. Iba a Coruña, volvía a Lisboa, collía o barco no porto de Peniche, porque tiñamos que actuar despois en Portimão, no Algarve, de Portimão volvía a Coruña, anduve en taxi, avión, tren, todos os barcos. Foi un mes da miña vida que se me quedou grabado, que non se me esquece. Encima, daquel mes, no que eu era totalmente... o sea, non tiña nin idea de que daquela grabación, porque non era consciente de que aquilo que estábamos grabando iba a ser un pelotazo tan grande que a audiencia galega. O sea, eso non o calculei, pero vamos, foi unha sorpresa, foi un hostiazo a todo o meu ser cando finalmente había aqueles, cando se emitiu a serie, había aqueles 50% de audiencia, e cando a xente ademais colliu semejante cariño con Currás, e a propia audiencia demandou que salira máis ese personaxe, bueno, toda esa evolución da que non quero, tampouco quero regodearme, aunque obviamente, moitas veces a xente dime, non é justo que falemos de Currás, non é que non me gusta, que teño falado tanto, que encántame falar de Currás, porque pareceme algo maravilloso e insólito, pero non quero, claro, houve un punto que eu dixía, non quero estar falando sempre de Currás, eso sí, claro. Porque era monotemático, ahora pasou tanto tempo que efectivamente xa de vez en cando, como neste caso, falar contigo, pois pónse má piel de galiña, porque foi un rollo moi guai. É que por iso, digo, volvendo atrás e imaginándote daquela, nin o conto da... Estou eu esta semana co conto da leiteira, non sei por qué, pero teño o conto da leiteira na cabeza, non sei por qué. Pero nin o conto da leiteira máis incrible podería chegar, eu penso, poderías chegar a imaginar sí, bueno, isto vou no petar aquí... Tivo que ser flipado. Non, porque ademais nin siquiera o quería. Que decir, como falamos tamén ao principio da conversa xa un poquinho, no fondo non xa tiñamos daquela sala NASA, xa tiñamos chévere, tiñamos unha línea de creación que claramente non estaba pensada tampouco, sí, teatro popular, na NASA entraba moita xente, pero nunca me decantei por unha creación, digamos, comercial. Non buscaba ese éxito da fama ou da popularidade que me dou despois, que nos dou a todo aquel equipo Mareas Vivas. Ni nos soñaba, ni nos buscaba, realmente. Non era un objetivo ben de sopetón, sin querer, cando, en realidade, o que buscaba e no que estaba instalado era nunha cultura máis underground, máis minoritaria, pero... Claro, que cousas, sí, non? Como falábamos aí un anaco... Digo, como falábamos aí un anaco, ti estabas buscando ese éxito noutro tipo de contido, noutro tipo de creacións, e chégache no de gran público, non? No de consumo, por dicilo así, da época, non? Exacto, esa é unha contradición que hai que vivir.
A ver, é unha contradición maravillosa, non, non, non fui home, claro, home, claro. Pero eu viña de, eu estaba en proxectos Magin Clan pirata, que era nun barco, un proxecto bastante friki, textos de Magin Clan incorporados no mundo dos piratas, nun barco de 24 metros de eslora para atuar na Expo de Lisboa, cun concepto que era zona temporalmente autónoma, a TAZ, dun autor americano, Hacking Bay. Ese é un concepto bastante anarquista, donde o que se propón aí é un tipo de organización sin Estado, sin goberno, que foron algúns barcos piratas, que foron... Para que te imagines, nós conceptualmente estábamos traballando nesa pedrada mental, non? Era o que nos gustaba facer, era... Entón, de repente, ven unha serie costumbrista moi popular, como é Mareas Vivas, e iso foi totalmente... Non totalmente o contrario ao que estábamos facendo, pero foi algo que apareciu aí, que eu non lle dei moita importancia no seu momento, porque fixen así un pouco casi de medio sin querer, medio de tacón, medio de aquí para lá, non fun consciente hasta que se emitiu. E tan pronto se emitiu... Claro. Pois que es que te dije, me cajé no Mariluz, o sea, eso foi espectacular, o sea, eso foi... Me cajé no Pichel, non era, me cajé na pátina. No, como dicía, ¿no? Como dicía o difunto de Currás, desestabilizoume, o sea, hasta alma, vamos, non? Ninguén de nós esperábamos semejante movida, pero despois xa reflexionando co tempo, atopándolle aí as claves de aquel éxito e tal, que eu nunca... porque non se esperaba tanto, incluso había un informe dos que dirixían a Galega na altura, visionando eles os capítulos, antes de emitir os capítulos, é un informe que lle mandaran a Reixa, esos que estaban daquela na Voz de Galicia e tal, e o informe era bastante negativo, que esa serie non funcionaría moito, tal vez nas zonas costeiras funcionaría, pero no resto de Galicia non... Os que entendían de televisión, a ver se me entendes, da altura fixeron ese informe. Sí. Joder, pois cando se empezou a emitir, de repente, no interior de Galicia, en cidades como Ourense, daba 51, 55, 60%, o sea, ainda había máis audiencia no interior que na Galicia costeira. O sea, foi algo sorprendente para os analistas, para todo o mundo. Entón, bueno, pois, despois do choque inicial de hostia, que está pasando aquí, pois ben a época de disfrutar deso. Eu disfrutei no cando é tan abrasivo o éxito como fui daquela, disfrútalo de certa maneira solo, porque tens que andar as veces medio escapando de claro, ese non éxito. Podías tivo que haber algún momento en que non podías entrar nun restaurante. Bueno, aquí en Galicia era complicado. Eu viaxaba a España e Portugal, porque aquí en Galicia en altura era difícil. Disfrutou máis do éxito meu pai, xa che falei antes del, que sí. Tuvo problemas con que eu me meterá nesta interpretación ao principio, pero despois el chegaba aos sitios e dixía, son un pai de Currás. El disfrutaba do meu éxito máis que min. Entón eu vim tamén disfrutar moito a miña familia, do meu entorno, pouco a pouco dixen, bueno, pois hai que aprender a disfrutar destas cousas, anque sea complicado leválas ás veces, pero porque tens que coller aire, tens que respirar, tens que tratar ben a xente que te aborda para mostrarte o seu cariño. Eu non está preparado para facer psicología colectiva ou para ser un está preparado para actuar, non para o que ven despois. Eso tamén foi unha aprendizaxe da hostia dos que estuvemos nesa serie, desa generación de Mareas Vivas, mi mariña. Aí están, non moitos, ou aí estamos moitos dos que salimos dali. Creo que foi ben aprendida a lección, fui unha escola e unha canteira de interpretación maravillosa e agora estamos aí todos chutando duro. Uh-huh. Digo, despois, logo de este grande éxito que foi para ti, no, Mareas Vivas, tras uh-huh. varios personaxes episódicos en periodistas e todo por aí, chega a que para min foi un peliculón, aínda que foi unha TV movie, no, unha peli de televisión, pero que foi, para min, Entre Bateas, que a min pareceume unha peliculaza. Pois está ben que recordes... De dicir, no, ese cambio de vir de facer personaxes máis ou menos cómicos, non? Ainda que en Periodistas ao mellor non era tan cómico o personaxe. Sí, que era cómico tamén. Era cómico tamén. Era un alivio cómico, entón,
como foi pasar de ser alivio cómico a un personaxe tan sumamente dramático e tan cargado de lío interior, non? Que foi pois entre bateas, pois foi a outra cara da moneda, foi a outra parte do aprendizaxe que me facía falta ou que me viña ben para entender o que é ser pois un actor poliédrico, non? Ou con distintas maneiras de encarar. E fui entender a traxicomedia, fui entender moitas cousas. E vou contar que eu cando deixei, por exemplo, Mareas Vivas no seu momento, que ainda seguiu despois un par de anos máis, etc., non tiña ningún proxecto, simplemente deixeino porque notaba que estaba sendo repetitivo, nos internamente xa notábamos máis, e eu decidín deixalo no capítulo 100. Bueno, creo que deixei no 102 ou algo así. Fixen eso. Entón, non tiña nada, pero fui a sorte de que me chamou Jorge Coira na altura, que iba a facer esa película de Entre Bateas. Entón, fui xa inmediato, o sea, estaba libre, casualmente, saliu o meu proxecto, pero tamén estaba libre, tomara a decisión antes de deixar Mareas Vivas, foi unha sorte, porque o papel non iba a ser para min. Non dixo ahora para quen iba a ser, pero iba a ser para outro que precisamente seguiu facendo Mareas Vivas, vale? Entón, eu como deixara, estaba libre, podía facer Entre Bateas. E así foi. E iso foi tamén... foi outro viaxe tamén moi potente a un tipo de interpretación moi diferente do que estaba facendo, de un perfil que non era cómico, que era un tipo... Exacto, con un universo familiar en un entorno dramático Entre Bateas. Era un guión maravilloso, o sea, que cando recibín o guión... E vou che contar unha anécdota de cando lín un guión que me chegou, estaba lendo, xusto estaba aquí en Lira, estaba no piso de arriba desta casa, que onde dormía antes, este era o garaxe, despois arreglei, non é ahora a miña casa aquí en Lira, non? Pero arriba, que é de miña irmán, no de arriba, na bordilla, estaba lendo guión de Entre Bateas, estaba me encantando, hostia, a máis eu iba a facer o Mario protagonista, tal, hostia, que papel tan bonito, tal. Estaba entusiasmado e xusto faltábame 3 ou 4 páxinas para acabar o guión e fui a luz. Porque aquí en Lira vaise bastantes veces a luz. E daquela ainda se iba máis. Entonces, hostia, fui a luz. E eu, claro, non tiña... Busquei unha vela para ler, tal, pero, joder, tampouco non tiña unha vela a man e dixen, bueno, pois nada, mañán de día... acabo o guión e non pasa nada, tal. Eu fun para a cama, e desto de que fun mexar, e no váter de arriba da bordilla desta casa hai unha veluz pequeniña, non? Un ventanuco. Sí. No? Entón, xusto eu estaba mexando, e vin ao meu lado unha luz así cuadradinha, que a forma do veluz que proyectaba no chan, non? Xe, hostia, esta luz tan potente que entra, de onde é? Si non hai luz, que se foi a luz? Entón mirei para tal, había lúa chea esa noite despejada de lúa chea, entraba unha raiola de lúa polo ventanuquiño do baño. Entón eu fui a unha habitación, collín o guión e puxe malero o guión ca luz da lúa, as últimas páxinas de Entre Bateas. Bueno, este momento máxico que, mira, nunca lle contara así a ninguén, pero foi realmente... A hostia, porque encantoume, o final da peli tamén está super ben. Entón, quedei eu, joder, con aquel rayo como se me viñera a ver Dios, pero en forma de lúa, sabes? Como se, hostia, este guión... Sí, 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 sí. Además, a lúa que tamén ten parte de protagonismo na película. Sí, ¿no? que encima tiña tal. Como era lúa chea, dábame suficiente para ler, sabes? Para ler as últimas páxinas. Así nasceu Entre Bateas, despois o rodaxe... Foi tamén unha maravilla, foi apasionante, tal, a traballar con Coira, tamén fui encontrar o tono do que se quería, e foi unha pena porque aquilo foi unha telemovie que tiña vocación de ser película para cines, pero non chegou aos cines, foi unha película de televisión, pero para min era unha gran película. Dime? Quen decide cando bueno, unha telemovie... Sí. É unha película, decina, no, os produtores, ao mellor. Os produtores, sí. Eso de alguna maneira ben xa nace para levantar a produción, ti accedes ás axudas de películas para televisión ou películas para cine, depende como encare xa, como vayas lanzando o proxecto ao principio, xa
Había ese formato de telemovies, que eran películas para televisión, ou filmes, que eran películas para cine. Entón, esta xa naciu como película para televisión, xa, por tanto, non sei se compraba os dereitos a Jalleja ou quen, xa iba a ser para aí. Dicían que se quedaba ben, que despois pasaría aos cines. Quedou moi ben, quedou de puta madre, en cambio, nunca fui aos cines, porque eses procesos logo, esas distribucións, bueno, xa, son farragosas, é outro rollo, pero, en todo caso, a película aquela, eu creo que foi un peliculón, quedou moi ben, a veces que a reviso ainda, que a revisito para ver cousas da peli, joder, escenas con Pico, que xa non está entre nós, ou escenas, non sei, moitas cousas que hai na película aquela, foi a primeira peli do contrabando galego, que despois viñeron todas aquelas cousas, a Matalobos, non sei que, Fariña, tal, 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 pero realmente a primeira que se fixo así con entidade, con profundidade, con tal, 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 sobre feitos reais, sobre o contrabando galego, foi entre Bateas. Entón, creo que eu teño tamén aí, non, como ouro en paño tamén, pareceme un traballo moi... Sí, eu teño original, conste, é unha das películas que teño originais aí. A mí gustame moito a película, non só polo meu traballo, que estamos falando de min, pero eu vexo entre Bateas e olvídome de que estou eu aí, o sea, que as veces é o máis bonito. Hai unha cousa curiosa que agora che vou contar eu a ti, porque cando eu chego de... Eu non sei se cho contei en algún momento, pero eu estou na Armada. Sí, creo que cho contei aquí en Madrid. Bueno, o caso, eu estou na Armada. Na Armada Española. Son militar. Non me contaste eso, non sei. Pois sí, son técnico sonar, vale? Son suboficial da rama de sonar. Hostia, entón, cando biches, perdona. Entón, ahora contas, pero cando biches antes o outro día en Evermore en Madrid, o mundo sonar e o mundo dos sonidos, todo eso de... Sí, vale, sí, sí, a mí me flipou, por eso che dicen que a mí me flipou, vale, que me puxo pel de galiña. Ah, vale, despois contame, va. Resulta que eu estou no barco e chega un mariñeiro de Vilanova de Arousa. Coido que foi onde se rodou, en Vilanova de Arousa, non foi? No, rodouse no Jorobe, maiormente. Sí, pero bueno, fixeran un casting de rapaces por aí e tal. Ah, pode ser, porque algunhas escenas igual se rodaron tamén ali, pero maiormente foi no entorno do Jorobe, casi todo. Sí, sí, pois molou-me moito, porque volvín lembrar a película cando me dixo este rapaz. Pois eu, cando tiña 10 anos, participei no rodaxe dunha película que se titulaba Entre Bateas. Dixen eu, como? E dixome, sí, sí, sí. Eu son, fíxese cando salen de nenos os protagonistas na clase, sí. Pois un dos nenos de recheo que había ali era este rapaz. A coña disto é que hai uns anos cando fixeron Fariña, que recreaban os anos 70, este rapaz xa tiña a idade suficiente para volver participar de extra en Fariña. Deixou o bigote, puxo o traxe de pana e carretera a facer de extra en Fariña. O sea que mira para aí as cousas da vida como son. Que bueno. Que digo, Jorge Coira... Pois é. Sí. Jorge Coira, co que despois fariades o filme da representación da obra teatral Eroski Paraíso, que é onde eu comezo a enamorarme dese teatro que fai chévere. Vale, como foi? Como xurdiu esa historia de gravar unha obra de teatro? Pois tamén é un pouco curioso, porque, bueno, nos fixemos Eroski Paraíso, conto xa así rápido, un día entrei no que é o Eroski de Muros ahora, que antes era o Paraíso, que iba eu así de chaval, etc. Xa era un Eroski. Entón, no momento que collín o carrito e iba polo Eroski, tiña flashbacks de, hostia, estaba intentando reconocer a xeografía do espacio de como era antes a como se transformara. Entón, iba reconocendo, hostia, nesa zona, nos lácteos, era o váter de mulleres. Ali na carnicería, era o váter de homens. Bueno, iba reconocendo todo, onde era o escenario que tocaban as orquestas, porque ainda era unha sala de festas de... Despois xa pinchaban tamén, pero ainda estaban as orquestas ao vivo e todo aquel rollo, non? Entón, eu, aquel día, dixen, hostia, que ocorreu-se non facer unha curtametraxe, pequena película, no propio Eroski, intentando xojar os flashbacks e tal que se eu, daquel paraíso. Bueno, entón xa creei un pouco o proxecto de Eroski Paraíso. Apuntei 4 notas nun papel para unha curtametraxe, naceu con esa vocación.
Despois tivemos unha reunión en Chévere, desas reunións que facemos ás veces de tormentas de ideas, para ver que imos facer, que nos apetece facer, etc. Chévere facemos teatro, pero eventualmente tamén facemos cursos de audiovisual, máis esporádicamente e tal. Entón eu comentei, joder, pois mira, eu teño este Eroski Paraíso, esta idea, tal, porque pasou este outro día, que fun, sentín isto e tal e tal. Un ano despois, un tempo despois, dixe su Ron, hostia, Miguel, esa idea que tiñas ti do Eroski, o Paraíso, todo eso, é interesante para que o fajamos en teatro. Eu dixo, hostia, non nos pulsara, digamos, para teatro, pero por que non? Entón, iniciamos todo o proceso de documentación, que xente de Muros, que xente que tuvera o Paraíso, que as que traballan ahora no Eroski, todo eso que se conta logo na obra de teatro, esa forma de teatro documental, que fai Chévere os últimos anos, xa iniciouse desde este impulso dun posible curtametraxe. Foi un espectáculo de teatro. Entón, acordo un día na función do teatro principal en Santiago, ven Jorge Coira ver a obra, despois tomamos ao rematar a obra, tomamos unhas cañas ali nos bares do lado. Él comentou, hostia, pero que eu estaba vendo a obra de teatro, estaba imaginando a película, dixía él. E xa na obra de teatro xa hai a metalenguaxe da nosa filla que quere facer unha película sobre toda aquela historia. Xa está incorporado, de alguma maneira, a linguaxe do cine, non? Entón, eu dixen a Coira, pero xa é difícil facer unha película desto porque realmente xa pretende ser unha película que nunca o será. Pero non é... Nós non facemos cine, todo isto. Quedou aí. Total, que cando a xira de nos que para iso foi moi gozosa, foi un éxito no noso país, foi tamén a Portugal, a España, chegamos a París, tuvo un gran recorrido, foi moi ben, a verdad. Entón, para sellar aquel remate daquel periplo artístico, dixemos, vamos gravalo ben, polo menos en vídeo, para ter constancia de que isto existiu, tal e tal. Eu acordei e me dixo, hostia, pois podemos chamar a Coira, que Coira me dixome que isto molaba velo en película. Entón, podemos invitarlo para que ele dirixalo a posible película deso, a traslación do teatro ao cine. E así foi. Chamamos a Coira e Coira dixo, hostia, pois veña, a ver como facemos. Entón, entre Coira e Xesurrón, os dous codirixiron un pouco a adaptación do espectáculo de teatro a película que se pode ver ahora en Filmín, que era Eroski Paraíso, que incluso foi premiado nos Mestre Mateo, que tamén quen pensaba que daquela obra de teatro... Sendo os Mestre Mateo, levaste estimas Patricia, non? Sí, estábamos en Madrid como a ti, ahora nun hoteliño. Supoño que estás no hotel. Lembro daquela, porque ademais, pouco antes diso, foi cando fora eu ver a Curva España, as caixas máxicas, sí, a caixa máxica. Foras ver os teatros del canal. Os teatros del canal, en Madrid. Que estrenamos ali. Que estuvéramos falando ali tamén. Que estuvemos unha semana e a segunda tuvemos que suspender pola pandemia. Que estuvemos con Lugo estrenando ali. Semana eu mandaronme para casa. A nós tamén. Atuamos a primeira semana e a segunda xa non pudemos, que cerraba en Madrid. Antes de que o cerraran, escapamos para aquí. Vale, pois... Pois así foi, e foi sorprendente, porque, mire, estes proxectos que nacen, é o que, como os produtos de supermercado, un 3x1, iba a ser unha curta, foi unha obra de teatro e acabou sendo unha longa metraxe, que, ademais, nos fixémolo casi para testimonio para nós, en plan, vamos facer unha peliculinha pequena que quede para nós e tal, pero, de repente, tuvo unha difusión, aí tamén, gracias á maestría de Coira, e máis de Xesús, non ocultaron a capa teatral, o teatro xa tiña a capa cinematográfica, portanto, é unha peli, digamos, de autor ou de ensayo ou tal, xa estaba todo bastante armado, pero trasladar do teatro ao cine, tamén foi outra aprendizaxe, ese maridar que se di hoxendía moito no mundo da cociña. Ese maridaxe tan bo entre o teatro e o cine, nós nunca o fixéramos. Eu nunca vira... Bueno, xa viran algunhas cousas tamén de os de Animalario, e xente así que fixeron un brutal... tamén xa pasaran a película, xa houver algunhas aventuras, digamos, de teatro-cine, de teatro, de cine-estudio, teatro, esa mistura que houvera anos atrás. Pero, bueno, era un experimento, mal calculábamos nos que iba a quedar
tamén é que iba a ter o recorrido, porque era os que para iso ainda se xe vendo por aí. Sí, o recoñecemento que tivo, non? Nas plataformas, está en Filmín, hoxe en día, ainda se pode ver, tuvo moito reconocimento, máis do que non esperábamos, bueno, unha aventura tamén ben curiosa, sí. Digo, pode ser en Eroski Paraíso que seña onde naceu esa marca chévere que logo se veu en Curva España e agora recentemente en Nevermore? Esa marca chévere, ese tentar sorprender de alguna maneira. Sí, pero a marca chévere nacera xa un poquinho antes, nacera podese decir que en chévere ese espírito máis de teatro documental consolidouse. Xa houbera unha cousa que se chama testosterona que iniciaba ese camiño. Bueno, houbera escarceo xa en chévere, pero o potente foi Citizen, a triloxía sobre o Imperio Inditex de Amancio Ortega. Esa triloxía foi, eu creo que foi un espectáculo bestial que fixo chévere en tres partes, que despois pejaronse as tres, era unha triloxía de 4 horas e pico con dous intermedios. Chegamos a facela, chegou a ter un gran reconocimiento ese espectáculo. Eu creo que foi fundamental ese espectáculo tamén para que nos abrira as portas do mercado nacional, para o Premio Nacional de Teatro que nos deron, para moitas cousas. Citizen foi moi importante e abriu esta porta de teatro documental. Eroski Paraíso foi logo xa a segunda, foi a consolidación. Despois fixamos xa Curva España, que tamén que ainda está un espectáculo que ainda está vivo, que está en cartel. E ora estrenamos Nevermore, que acabas de ver ti tamén en Madrid, e Nevermore tamén é outra animada. Claro, pero digo, foi unha mágoa para min, foi unha mágoa non cadrar que eu estivera en Madrid para ver a función en galego, tivena que ver en castelán. Mais, debo dicir que é emocionante. Para min foi emocionante e eu, aínda yo dicía a un compañeiro outro día, e eso que eu non vivín esa marea negra, non vivín esa xente limpando na praia, porque eu vivía en Neda. E en Neda... E alá non chegou tanto. Foi, claro, e aparte puxeron un cordón de boias na boca da ría e prácticamente... Unha baliza. Unha baliza. Claro. Claro, pero cando falaba de aí de moitas cousas, aparte esa marca chévere que me sorprendeu, que alucinei, ¿no? Ese tratamento do son tan coidado nunha obra teatral, de verdade que houve momentos que eu estaba dentro da historia completamente. Non... Que guai, porque xa viches en Madrid que o público era... Moitos non conocían o prestixo non é a todo mundo, pero como foi a historia e tal... Home, houve moitos voluntarios que limparon tamén aquí en Galicia e tal, que tamén... que estuveron moitos de espectadores vendo o espectáculo ali e tal no María Guerrero, pero realmente a historia quedalle moi lonxana a xente, visto desde Madrid. Sí. En cambio, as sensacións era que, bueno, ti polo menos és galego, entón percibes a emoción do Mar Negro e todo eso, sabes o que é. Sí, home, aparte a tele víamola daquela. Exacto. Todo o mundo das imágenes, nós ademais neste espectáculo decidimos non xogar con imágenes, nin con vídeos, nin con fotos, nin nada do prestige. A imaxe xa está un pouco na cabeza de cada un, e decidimos máis xogar co rollo do sonido, o sea, co universo do sonido, co son, ca escoita, todo é, bueno, ti que xa vistes, sabes da forza que ten o sonido neste espectáculo, non? Tamén por contraposición ao espectáculo anterior, porque xusto en Curva España, que tamén viste salir en teatros del canal, bueno... É o revés. É o oposto. É facer unha película en directo, con dúas cámaras, todo o que facemos vai a unha pantalla. Non, pero que tamén sorprende moito, porque un está vendo... A min chocoume moito esta escena, e é do principio, non desvelo nada, ¿no? Pero é Patricia de Lorenzo falando nunha roda de prensa, o que un está vendo na pantalla... É unha roda de prensa da Guardia Civil que está falando a uns xornalistas e vaises atendendo, e sí, tal, e vai señalando e non sei que tal. E claro, cando un vai xa á vista desa pantalla que había no teatro e ve a Patricia Lorenzo e a Lucía... Estévez. Lucía Estévez é a que estaba na cámara. Coa cámara e tal. Claro, e ve a Lucía Estévez ali coa cámara e a Patricia Lorenzo diante e non hai nada máis.
Claro, claro, volves a mirar para a pantalla e diste, engáñeme outra vez. Eu miraba para baixo e dicía, no, prefiro engañarme. Pues mira, eu miraba para a pantalla. Si te fixas, dime. Na evolución, ti que viste esos tres espectáculos, que lle podemos chamarlo tamén unha triloxía, Eroski Paraíso, Curva España e Ora Nevermore, por falar un pouco das formas de como se fixo cada unha, non? En Eroski Paraíso simulamos que a rodaxe dunha película, pero non están as cámaras. Está o equipo, está como a quen, todo parece que se está tal, pero non hai cámaras. Xusto en Curva España non hai nada, só están as cámaras. E uns fondos, uns decorados, uns pequenos sets para falsear de que se está gravando todo eso, e a forza da cámara, os distintos xojos que che permiten a pantalla facer unha película en directo. E claro, sí. Despois para Nevermore, hostia, pero viñamos de xojar moito, tanto ca ausencia como ca presencia das cámaras. Sí. Xa tiñamos un pouco queimado ese filón, non? Ou ese territorio creativo, esas posibilidades escénicas. E foi cando Xesús dixo, no, porque creo que temos que ir máis ao son, xojar con todas as posibilidades que nos ofrece o son, e foi magnífico porque de repente, hostia, foi como irnos a outro mundo, sí, cos sinais de identidade, final, chévere. Dime? Claro, digo que ao final é como unha demostración, vale, para min ver Nevermore foi como a demostración de que, se o pensas ben, como dicía Manolo González, antigo director da Academia de Cine Galego, vale? Que dicía... Sí, el director do Festival de Chanfaina. Do Chanfaina. Do Chanfaina, ¿no? Dicía audiovisual, chámase audiovisual, porque o audio é máis importante que o visual. Si non, chamaríase visual audio. Sí, sí, está ben. Trabalinguas. Está ben a apreciación, sí. Claro, neste caso demóstrase porque ti estás no teatro e pechas os ollos e estás na allada, estás pero no centro da allada prácticamente, é dicir, estás escoitando o tipo donde pois se di que está, é dicir, é moi creativo, é moi moi inmersivo á vez, ¿no? Está ben, está ben que os culturetas, faltanos a gafapasta xa. Parecemos aquí, Neste momento estamos perdendo espectadores, pero vamos. Están caendo como moscas. Como moscas están caendo. Os da Baleira Today, que por certo pasamos deles bastante, eu non son consciente, nin se existen ou non. Nas conversas non lles facemos moito caso, sabes? Nas conversas vale. Teñen que perdoarnos porque non lles facemos moito caso sobre todo cando xa é a Lobeira Yesterday, di aquí o Madialevo. Pon, xa é Lobeira Yesterday. O caso é que nas conversas, cando son ademais así de entretidas, no? que pasase voando o tempo e non damos falado de nada. Ainda que falamos de moitas cousas xa, ollo. Bueno, falamos de moito, pero eu entendía que era eso, así medio conversa... Sí, era conversa isto, así do que nos vaya tamén salindo, non? Pero bueno, por culminar este proceso de chévere, así nunha resposta e logo máis a caída, é que xusto a veces o transitar etapas xa che vai levando a como ten que ser a seguinte, de alguna maneira, sabes? Porque en chévere xojamos moito a non copiarnos a nos mesmos, o sea... A sorprendernos nas fórmulas que imos poñer en escena na próxima aventura creativa. Hai un proceso de darlle voltas ás cousas entón, justo me queres que dicías ti antes que no Nevermore non é só a temática do prestixo ou a temática do aquel despertar dun pobo con aquel nunca máis ou aquela... Eso está de fondo, eso claro que é un relato que deberíamos contar, que había que contar, que había que poñelo no seu sitio de dignidade que nos corresponde, porque foi un momento moi potente, despois foi moi vapuleado políticamente, etc. Entón, sí, conviña, e daquela intuíamos cousas que ahora sabemos, porque ahora temos toda a información do que pasou no xuicio. Son públicas as conversas que houve entre a Torre de Control de Fisterra, os helicópteros, o goberno de Aznar, sábense moitas cousas que non se sabía daquela. Entón, é importante, claro, contar o relato
Pero tamén para nós como Chéver era moi importante a forma de como contábamos eso. Como imos contar semejante tema como é o do Prestige? Joder, como lle metemos o dente? Desde que perspectiva contamos eso? Porque é un tema monstruo, un tema brutal. O sea, sí, é moi entonces, eso levou-nos un tempo dar co tono e a clave do son que estábamos falando agora foi fundamental, foi crucial. Dar cascoita de testimonios, cascoita do que pasou con audios, xojar desde aí e nós artesanalmente reproducilo e crear esas escenas que ti xa vistes, que non desvelo moito porque a xente xa irá vendo. No, que vayan a velo. Bueno, moita xente xa o vivo ahora no Auditorio de Galicia, en Santiago, 3 días aí, casi 3.000 personas, foi moi emocionante, un lujo, estuvemos o fin de semana pasado, tamén estaba o 50% do aforo, pero petao. Ahora imos este viernes a Ferrol, a Vilagarcía o sábado, bueno, en fin, vai ir vendo a xente este viaxe emocional que nós fixemos hasta o Prestige, desde a pandemia ao Prestige, digamos, é unha viaxe que espero que compartamos con moitos galegos e tamén por fora, temos bastante xira por fora ahora, Barcelona, Sevilla e tal. Pero aquí vamos, creo que é tan importante o que contamos como o facemos, como é a maneira escénica, esa poética de Edgar Allan Poe, do Corvo, que nos inspirou esa maneira de xojar co peine no teatro, cos sonidos, artesanía chévere, dar co tono, o tono entre viaxe emocional, entre a emoción, que che leva casi hasta lágrima, pero de repente tamén... Sí, no, bueno, a min cae unha lúa, sí. Que eu creo que, joder, eu sinto-me moi ben este espectáculo. Creo que, en serio, gustaríame velo desde fora... Porque xa vexo desde dentro, por moitos momentos e tal, e dentro tamén temos moita emoción, percibímola fora, sabemos o que está pasando, pero que dentro xa empeza, tamén hai... Xa empeza cun ton, o ton co que empeza a representación, non vou desvelar nada, non vou facer ningún spoiler, pero o ton co que empeza xa é sombrío, é dicir, empeza cun ton moi sombrío, moi que chama a... Bueno, de escoita tamén, sí, eh? A pensar, mentras estás escoitando esas declaracións, ese ruido, ese tal, chama a escoita, e aí é onde empezas a dicir, buah, sabes, claro, que tiña que ser... Sí, sí. Tiña que ser, a mí, eu penso que ata en algún momento da representación me cheirou a chapapote, eh? Aí o deixo. Que bo, que bo. Ese é o teu poder evocador. Esa é que estás vivo, hostia. Sí. No, moi guai. Recomendámoslle a todo o mundo que non teña entrada. Estades, eu coido pola nosa zona, pola zona da Lobeira, quedanos cerca Ferrol, o Jofre, o 12 de novembro, creo. Sí, este viernes puxeron outras entradas a venta e están voando, que han que ir a ir, Despois, na Xenda Vides... Cultural, bueno, hai un link aí para que compren as entradas, porque están voando, claro, sí. Un día despois, solo no Jofre. Días, bueno. Pero despois volvedes 2 días en decembro, coido que era, ou en maio, é que non me acordo. Penso que pode ser en marzo. Despois estamos en Vilagarcía. Estamos en Pontevedra, despois vamos a Coruña, ao Rosalía, o 13 ou 4 de decembro. Despois a Narón é para o ano que ven. Non sei se abril ou maio do ano que ven, sí, porque temos máis ou menos armada a xira casi hasta o verán do ano moi, que ven. Xentiña, é moi recomendable que vaiades a vela, porque que de verdade que sí, que está rica os pelos da pel, non é que non se pode dicir nada máis sin cagala, tampouco está que... ben. Deixo aí porque non xa o boca a boca está funcionando, xa a xente sabe que, bueno, que é un espectáculo que hai que ver. E tamén creo que aínda que ninguén saiba nada do Prestige ou do que foi toda aquela historia. No, ali vai a sabelo. Ali vai no saber. Estános pasando que veñen moitos espectadores novos, mozos e mozas que non viviran, non naceran aínda, porque o Prestige xa vai para os 20 anos, os 19 e pico, o 20 aniversario ora o ano que ven, non? Justalles moito, pillan tamén a emoción, Iso quer dicir que o espectáculo, a forma, o tono que ten o espectáculo vai máis alá do que conta. Que creo que aí é onde está, joder, a man de Chévere, a batuta de Xesurrón,
o equipo de que estamos no escenario. Esa é un pouco a... Iso é o que nos dedicamos. É iso onde, joder, onde están as... Un pouco onde se tiran os dardos, están as emocións, as risas. Iso é o caldo de cultivo do que facemos, iso é o que hai que traballar, non? Será a nosa gran responsabilidade, por iso tiñamos un pouco de... Casi panicábamos, como dicía John, panicábamos porque o tema... Este tema non se podía abordar de calquera maneira. Había que facer unha cousa... Imoslle un momento explicar a xente que acaba de chegar, que nos acaba de facer un asalto Pablo Rodríguez Vila aquí con 10 persoas. Imoslle explicar o que é panicar. Panicar é caer no pánico, vale? Entón, claro. Se queredes saber o que era panicar, tedes, cando acabe esta conversa, tedes que volver a vela dende o principio para saber o que é panicar, quen o dicía e como xurdiu esa expresión. Sí, pero a veces pasa eso, que cando estás nun novo proceso creativo, ou como antes que vas a salir ao escenario, tamén hai uns certos nervios, entonces non panicar no escenario, pero tamén cando queres contar algo, neste caso, estuvemos cerca de panicar, porque contar o Prestige, contar todo aquilo que nos tocou tan de cerca, pero ao mesmo tempo semejante tema tan épico, era moi complicado, foi complicado para Chévere abordalo e chegar a un bo porto con este tema. Entón, creou dúbidas, creou pequenos pánicos, non? Bueno, a eso me refería co de non panicar, foi un proceso de creación que levou máis voltas que outros espectáculos de Chévere, porque o tema había que abordalo, bueno, non sei, era un tema que nos pediu máis esforzo. Démolo, bueno, aí está o resultado, está ben, está ben. Eu debo dicir xa pa rematar esta parte, ¿no? Que nesta, por exemplo, ía sobre aviso en liñas xerais do que fora a historia do Prestige, ¿no? A que sí que realmente me sorprendeu moitísimo porque non coñecía niente, nada, nin isto da historia de Curva España, que tamén quedei, dixen eu, hostia, macho, pero desto de anda, e iba toda a obra. Mira, anda. Bueno, joder. Sí, esa é outra historia. Non sabía nada dela. É dicir, bueno, prácticamente ninguén sabía nada dela, excepto a xente de Porra, claro, de Porvelín, dese territorio. Claro, pero digo, que tan ignorante se pode chegar a sentir un a veces, no, con este tipo de cousas, como cando Manuel Gago empeza a contar unha destas historias que conta él a veces, no, que diste, e onde estaba esta historia antes de que a contara este señor? Pois é unha cousa así, no, pasoume algo parecido, no, iba de fito en fito dicindo, oh, e eu estaba ali, oh, e por iso esperei e dixemos, joder, moloume tela, claro que sí. Que bo, sabes que en Curva España, que xa contámoslo no propio espectáculo de Curva España, que esa historia nos conocémola gracias a Eroski Paraíso, o espectáculo anterior. Porque íbamos a actuar a Verín con Eroski Paraíso, eu viña de rodar unha película en Valencia, parei na Gudiña, collín un taxi para ir a Verín, que tiñamos bolo en Verín, e fui o taxista que me levou a Verín, que me falou da tal Curva España. E aí, a partir daí, é Chévere, investigando, tirando dos fíos, documentando... barullando, anotar, indo a Berín, a preguntar, falar con uns con outros, e aí destapamos unha historia que estaba xa medio enterrada, que en Berín é bastante conocida, sobre todo pola xente maior, bueno, a historia da sinopse esa de a curva na que morreu España, como dicía o taxista, simplemente esa sinopse que mantuvemos, non? A curva España, sempre, que é a curva España? A curva na que morreu España, a curva, non conoce a curva España, eu non. E bueno, contou toda aquela historia e dou nos pé a facer o próximo espectáculo de Chévere, que finalmente foi Curva España, que non tiñamos previsto, tiñamos outra idea na recámara e acabamos montando ese espectáculo porque dixemos, hostia, aquí hai unha historia moi galega, moi enterrada, moi deses principios da construción do ano 27, a construción do tren, cando chegou o tren, porque fui por un lado, porque non fui por outro, e seguimos con esa rémora, non? O AVE non se dá acabado. Sigue pasando. Todo ese mundo ferroviario
vinculado con esa época, tamén ten que ver que a construcción de Galicia é máis que a construcción de España. Bueno, nos aí tiramos varios fíos e dou nese espectáculo, pero a veces era un pouco para señalarche que como dun espectáculo, sin querer, va saltando para outro, e como van aparecendo as historias. Ás veces as historias aparecen porque ti tamén andas movéndote, percíbelas, e a veces chexache da man dun taxista, ou a veces chexache da man dun libro, vale? Non todas as historias, dixo, veñen dos libros, a oralidade do mundo das sí. historias ou que ti percibes como é un Eroski paraíso, entrar no Eroski é sentir o paraíso de antes, as vivencias, as historias poden nos chexar de moitos lados, non? Unha pregunta, Miguel. Gravades algunha das representacións que facedes por aquilo de ter arquivo audiovisual do que facedes? Ou non sí, queda nada? Solemos facer unha cousa que é unha grabación da obra de teatro a tres cámaras, pero ao mellor collemos unha representación dun teatro que nos parece que, pues, non sei, que este ben, e gravamos por ter un documento do que foi ese espectáculo, non? O sea, o que facemos é... Pero non deixa de ser gravar teatro. Pero queda para vos. Iso queda para vos. Esa documentación para nós, iso tamén é un material de venta. Nós, para vender o espectáculo na distribución teatral, polos teatros do mundo, en fin, sempre che piden un vídeo do espectáculo. É un vídeo que soles gravar a tres cámaras, do espectáculo inteiro. Se dura dúas horas, pois o que dure. Está pobremente realizado, pode haber así, bueno, uns cambios de... Sí, home, está un poquinho editado, pero é a obra completa, digamos, non? Uh-huh. E iso, mandas sempre aos programadores, ou mandas un teaser xa con un montaxe máis corto de 15 minutos, ou que sexa, vale? Entón, sempre, iso facemos naturalmente sempre, pero o que non facemos habitualmente é da obra de teatro sacar unha película, como fixemos con Eroski para iso. E no caso de Cruba España, prácticamente xa está a película feita tamén. Ainda non lanzamos como peli de momento, pero podríamos lanzala perfectamente, porque todo o que sale na pantalla de Cruba España xa é unha película per se, non? O sea, xa está armada. No caso de Nevermore, ni no pensamos de momento. No, xa, bueno, é diferente. Sí. En Nevermore, o mellor sí que se pode sacar un como se chama? Unha audioficción destas. Sabes? Sacar sí. un arquivo coidado de sonido, porque unha que saia redonda pode ser flipante, realmente. Sí, deberíamos gravar o audio ben dunha función. Aí deixo a idea. Vouche dicir o mesmo que lle dixen a Esther, paso o número de conta, despois en privado, pola idea... Vale. De todas formas, traslado yo equipo de son aos nosos técnicos sí, a Xacobe Martínez, que fixo todo o diseño do Foley e do mundo sonoro, que bueno, contemple a posibilidade de gravar unha das funcións, porque sí que pode estar ben. Ese documento sonoro de Nevermore, do noso Nevermore, non? Pode estar moi ben, sí, é verdade. Non o vexo tanto en película, en imaxe, non sei, temos que dar unha volta, pero bueno, xa dixo, como en chévere, son vasos comunicantes, tratamos con naturalidade o audiovisual, o son, o teatro, rompemos as fronteiras con bastante destreza, iba a dicir, porque xa levamos facendo nos últimos espectáculos, é algo que nos gusta facer. Entón, bueno, pois, creo que non nos... Xa non, chega un punto que non ves diferencia entre o que dicíamos ao principio, entre o peixe fresco, o peixe conxelado e o peixe enlatado. Chévere desmontoume xa o chascarrillo, o símil este que tiña eu. Realmente xa, como che dicía antes, está caducado. Mira unha cousa, porque tiña aquí unha morea máis de preguntas que iban a tocar sobre o que foi a Sala NASA, sobre a súa aparición, a súa desaparición, xa se sei eu tamén, sobre todas esas pelis que viñeron polo medio, a Esmorga, ese traballo con Morris facendo a peli, facendo de malo, de electricista malo, na peli do Códice Calistino. Manolo, electricista, e íamos chegar, no, a Cuñados, que é a última película. En Cuñados traballou esta nena que se chama Moraima. E chegou ás miñas orellas,
non quero rematar esta conversa, porque esta conversa está para rematar xa. Non quero rematar sen preguntarche por unha cousa que chegou aos meus ouvidos. Non, non, pero rematou a primeira lobeira. Rematou a lobeira chica. Claro, rematou a lobeira chica e ainda queda a lobeira grande. Alá contra a primavera, contra a primavera, verán. Muy bien. Falaremos, porque tampouco é cuestión de meterse en inverno a sufrir na illa lobeira. No, no, pero facémolo desde aquí, que a lareira detrás, o sea, as lobeiras están ao fondo, indo para Fisterra. Vale, perfecto, poñemos unha cámara xa caso fora e de vez en cando enfocámola. Pa. Exacto, poñemos con luz de día, están a 7 millas por mar, eu creo que con un bozún ainda as vemos. Perfecto, entón falaremos logo. Digo, pero non quería rematar sen preguntarche, escoitei, chegou aos meus ouvidos, que Moraima, esta nena que lle falaba a Siri en galego, que era unha dulzura, a pequecha que tamén aparece en Cuñados, creo, que era túa neta, sí. É certo? No, esa é miña fillada, esa é filla de Alexandra, de Jorge, uns amigos. Ah. Eu e Maisana, a miña parella, somos padriños da nena. Padriño, para estar orgulloso. Entón, bueno, pois ese é un pouco parentesco, son o seu padriño. E cando fixemos Cuñados, facía falta para Touriñán, máis para María Vázquez, que tiñan esa, que era un dos meus cuñados na película, outro, bueno, Federico, en fin, na película Cuñados facía falta unha nena, unha nena máis grandinha e outra máis pequena. E xusto estaban un día aquí en Lira, que estábamos no proceso de creación de Cuñados, é unha cousa e outra, e tamén estaba Moraima por aquí, entón xa fui como, hostia, pero esta nena, pois podía ser a nena da película para facer de filla do personaxe de Touriñán, e máis de María Vázquez, así foi, xa os pais non tuveron problemas, claro, ao estar eu no rodaxe, que son o seu padriño, en casi todas as escenas tamén estou eu cerca, ela comigo ten máis confianza, pois fui máis levadeiro ao rodaxe, porque senón meterte con unha neniña de 2 anos a rodar, xa se sabe que rodar con nenos, xa, con animais é complicado. Sí, a de con animais seina, a parte de con animais seina. Pois con nenos tamén é máis complicado. Entón, pero fui moi levadeiro con Moraima, incluso ela que non tiña texto no guión, só tiña, eu creo que tiña unha frase sola, pero ela ganouse no rodaxe, ganou a posición de actriz, sin sabelo, emitiu máis frases das que nin siquiera tiña ela en guión, porque repetía moitas das frases que dicíamos os outros, e no montaxe Moraima acabou tendo máis papel do que tiña previsto, pero porque o ganou ela como actriz no rodaxe, é alucinante, sí, a forza que ten esa nena. Demostrou despois en Siri, no vídeo de Siri, que iso foi un trending topic, eu xusto estábamos, pois estábamos no María Guerrero estrenando, agora Nevermore. Non sei se foi o primeiro día ou o segundo día. Foi da primeira semana, eu creo que estrenamos o sábado. Bueno, pois o domingo estaba eu cos pais, tamén ben Moraima, viñeron ver a estrela a Madrid, etc. Estábamos polo rastro, joder, dando unha volta, que agora volviu a ver o rastro en Madrid, e fomos ali a unha cafetería e tal. Pois varias personas reconoceron a Moraima. A min un carallo me reconocían, a Moraima. Hostia, la niña de Siri. A ti non te coñecía ninguén, ti ali eclisado. Perdona, esta é a niña de Siri? Non sei canto. Pois así 3 ou 4 casos polo rastro en Madrid. Bueno, ben é certo que 2 eran galegos, pero unha terceira persona que non. Xa vira o vídeo, porque o vídeo foi viral en toda España, non? Foi magistral. Aí o momento Moraima falando con Renata. Que Siri non me entende. Bueno, ese foi. Si alguén non vive ese vídeo, que busquen, por favor, Moraima, Siri, que o vexan. Porque eso é unha lección de... É máis, debo dicir que propiciou, ese vídeo propiciou que agora tanto Siri como a outra de Amazon, Alexa sí. que lle vayan poñer o galego, vanlle poñer o galego como... Sí, sí, ahora está xa implicada a Universidade de Santiago con a consellería non sei de que, para... Fui a hostia, o que tal revolucionou a Moraima. Bueno, pero ti mira, é para facerlle unha entrada na Wikipedia, e poñer punto de inflexión, na creación do galego en Siri en Alexa. Joder, brutal.
Veche dicir que tamén hai que reconocer a destreza da nai, de Alexandra, de ser quen de gravar ese vídeo no momento en que a nena estaba xojando ou falando cunha Siri que non a entendía porque non sabía galego, non? Ese momento tan íntimo da nena, tan guai, tamén a nai ser capaz de capturalo, difundilo. Sin descarallarse, claro, porque bueno, hai un par de momentos que se ría a nai tamén. Claro, claro, pero moi contido, escoitase un... Sí. Sabes, sí, moi contido, como, hostia, como si en meu caso ahí non se escoita. Non, ajuntou de puta madre, pois pensaría se divulgalo ou non. Fixo, porque a verdade é que fai máis favor polo galego ou pola sensibilidade ou pola deriva, pola dificultad que teñen os niños pequenos galegos hoxendía para aprender galego pola tecnoloxía, pola televisión, por todo. Están tan rodeados que alguén que fale galego xa casi como un milagro. Moraima é deses milagriños que ainda temos entre nós, non? Entón, claro, sí, joder. É que siga habendo. Hostia, eu creo que nos cautivou ou que nos tocou no corazón a todos que vimos ese vídeo. Eu, vale, son seu padriño, entón conoso a ben, pero hostia, é moi emocionante entre risa e emoción, é moi brutal. E mire ti, que agora imos facer, anunciaron que seguramente fajamos cuñados dous, ou máis cuñados, non será cuñados dous, outra peli sobre cuñados, porque a produtora quedou con ganas de máis, o elenco, o equipo artístico, entón, bueno, xa está traballando nun posible novo guión Araceli Gondo, que é a guionista, xa está, máis ou menos seremos o mesmo equipo, pero outras peripecias, supoño. Bueno, esa outra peli de cuñados, supoño que volverá a estar Moraima, pero claro, Moraima xa non vai ser Moraima de cuñados, xa é Moraima de Siri, joder. Claro, haberá que meter un gag, haberá que meter un gag de Moraima falando yo Siri en galego e que o Siri lle resposte en galego. Non sei se tanto como eso, se é procedente, eso hai que ver en guión, porque eu dixo unha cousa, Moraima non é capaz de actuar ese momento Siri, non o pode actuar por guión, unha nena tan pequena. Bueno, claro. Ninguén pode actuar o que fixo Moraima con Siri con esa frescura, non conozco ninguna actriz que sea capaz de facer eso, nin grande nin pequena. Moraima, non creo que lle tiren por ese lado, pero tamén che dixo que Moraima ahora xa é un valor de producción, joder. Sí. Non, sí, porque sí, xa... Posiciona, bueno, Moraima tú... posiciona. Moraima ten que ter máis papel na próxima película, bueno, en fin. Poderíamos seguir, eu coido que poderíamos seguir aquí 2 horas máis, seguramente, sí. E non eu teria que meterle outro... Tería que meterlle outro tronquiño de carballo e a lareira, que se me está empezando, sí, a... Non, ainda hai lume. Caeu antes que o vin eu, que caeu. Vale. Eu de partida caeu tal, pero sigue a vida. Sigue vendo lume. Eu, se apagaba, tiña en mente xa dicirche, bótalle aí outro que... Vale. No, no. Sinto o caloriño por detrás, no, nas costas sinto o caloriño que me chexa daí. Ti dame envexa a min. Ti tes unha lampadita de mesilla de noche aí de hotel de Madrid. E un osiño de peluche aí enriba desa lámpara que señalo aí. Non se aprecia, non vexo ben. Bueno. Non te podo enseñar moito máis tampouco. Ti tamén es un pouco osiño, Sí. Eu agora vou me meter na cama e vou dormir toda a noite, que mañá viaxo. Mañá vou pa Lobeira. Aí veste pa aquí mañá, vale, vente. Sí, mañá vou pa aí. Vou encender a miña, porque xa me metiche as ganas, entón vou chegar e vou encender a miña. Envidioso. Miguel, moito. Envidia da boa, Miguel, sí, claro. En serio, moitísimas grazas por ter aceptado esta conversa. Non foi tarde, foi cando tivo que ser. Jolín, moitísimas grazas polo ofrecemento a esa segunda parte, vale? Ainda que digan vale, que nunca segundas partes foron boas, ímola tentar facer boa. Sí. Haberá que ir por aí por Lira e gravarlle unha segunda parte. Vale, pois desta conversa, porque feito formalmente eu incluso retoche non, ou convidoche ou algo así a que intentemos facer un, claro, ti non traballas obviamente os directos, pero molaba poder xojar a facer unha cousa ca Lobeira grande e ca Lobeira chica, que as nosas lobeiras daqui,
poder facer unha transmisión. Ti podes estar na lobeira do teu pueblo, alá en San Sadurniño, eu podo estar nunha das lobeiras daqui, vale? Que os datos ali chejan, hai de ter alguén que me leve en barco, e facemos un día unha conexión. Por aí, Xosé Iglesias está por aí cerca, que tamén fai... Pois mira, Xosé Iglesias, que é daqui de Brens, e Xosé pasou unha buguina que tocou eu en Nevermore, e serviu de asesoramento, pois Xosé, sin problema, ou David, calquera dos da PIC, que me leven a lobeira, e facemos unha a seguinte conexión, facemos lobeira, da lobeira, lobeira a lobeira. Connection, podemos facer, lobeira connection. Pero ti non podes estar en Madrid, tens que estar na túa lobeira de San Sadurniño, vale? Eso vai ser difícil, porque na lobeira de San Sadurniño hai moi mala cobertura, pero no Cabazo tiene cobertura. Que te parece... Que te parece máis fácil que vai á isla da Lobeira e que estea en San Sadurniño. Vale. Bueno, no, faremos o que podamos. Eu lanzo che Juante, porque quedaronos moitas cousas por falar, creo. No, moitas... O Juante queda máis que recollido. Ahora xa vale. Veremos como facemos, como levamos a cabo. Haberá que facer un estudio. Haberá que facer un estudio, o máis por estilo o máis por estilo chévere, para ver como facemos. Vale. Vayan as grazas por esta agradable conversa. Eu penso que foi unha conversa moi agradable de dúas horas, Miguel. Dúas horazas, joder, pois. Quitando como din os espectadores, de Nevermore, pasou voando, e tamén son dúas horazas. Sí, sí, sí. E de todos o teatro, a ver Nevermore, a ver a Miguel, a Patricia de Lorenzo, axúdame porque non sei máis nomes. A Manolo Cortés, a Mónica García, a Borja Fernández, a Arancha Vilar, bueno, a Nevermore, que veñan ver Nevermore. Exactamente, e sí, de verme Nevermore porque compensa moito vela, é moi, moi, moi bonita a obra. E nada máis, como digo, non te me vayas, pero como digo sempre, vémonos noutra e apertas. Saúde, agora, abrazo, abrazo atlántico agora, desde aquí, desde Lira. Agora que seguimos en directo, ainda non cortamos, imos facer vale. o que lle chaman en Twitch unha raid, que é un asalto, vale? Entón, eu vou clicar por aquí, imos lle dando vale. As grazas a Clanky Fez, a JC Neno Vega, a Pablo Rodríguez Vila pola raid, a Paula Otero Sánchez, a Irene de Liria, Irene de Lira, claro, que nos claro. Seguiu aí dúas horas. Esa é unha vixiña nosa daqui, sí, moi ben. Exacto, a Leti da Taberna, a Moisés Pombo, que suscribeuse co Prime, e nada máis, e isto xa foi onte. Entón, agora vale. imos facer hoxe a o señor Miguel Fieiro. Un tocallo teu, imoslle facer sí. A Raiz, que está facendo unha videoreacción a algo por aí, seguro que algo, non sei se é da Galega ou é un programa de outro sitio, pero imos iniciar a raíz, dadeslle apertas de parte de Fran da Lobeira, nada máis. En canto estea, lanzámola, Dios, imos ir con 19 espectadorazos, vamos a mandar aí. Cousa bonita isto da raíz, moito me gusta. Que pouco custa facer feliz á xente. Bueno, Miguel, cortamos. Que ben o pasades.